Por favor, prégolle silencio e que retiren as pancartas. Vamos a ter un pleno o máis tranquilo posible dentro do que poida. E antes de comenzar o pleno, eu quero facer un par de felicitacións. Felicitar ao novo reitor da UHC, Antonio López, e ao seu equipo polo resultado acadado nestas eleccións de ayer. É un especial motivo de orgullo que un reitor da universidade sea fillo da provincia, nacido en Cabarcos, no Concello de Barreiros. A nosa relación ca universidade foi sempre de máxima colaboración e así seguirá a ser. Tamén quero felicitar ao equipo saínte de Juan Viaño polo bon traballo que realizou durante estes últimos anos, especialmente no campus de Lugo. Por outra banda, quero felicitar e facer pública a nosa felicitación ao Club de Voleibol MB polo ascenso logrado esta fin de semana á Superliga Femenina. É o segundo ascenso en 15 días, recordar que o anterior foi o de Brogan, ao que reitero as miñas felicitacións polo seu regreso 12 anos despois á ACB. Ademais, desexamos a mellor das sortes ao Club Fútbol Sala Burela e ao Ensino, que estou seguro que nos darán outras novas alegrías nas vindeiras datas. E de seguido pasamos ao San Rolo do Pleno, do 24 de abril de 2018, cos seguintes puntos na orden do día. Primeiro punto. Primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 27 de marzo e das sesións extraordinarias celebradas os días 6 e 10 de abril de 2018. Non sei se hai alguna observación. Unanimidade. Segundo punto. Señor presidente, unha cuestión de orden. Ca súa venia, de acordo co regulamento, o que eu quero plantear aquí é cal é a miña situación, non sei se xurídica, se administrativa, etc. Porque usted publicou e dixo Martínez ya no tiene cabida en el Grupo Socialista hace 14 días. La verdad, pues hasta me parecía coherente esa decisión. Despois vimos que o que fixo foi cesarme de vicepresidente e tamén desde de diputado de Vías e Obras, cousa que é coherente. Pero encontrome que non sei o que estou. Tamén é verdade que aquí, desde o nido do cuco, non sei exactamente cal é esa situación. Entón, quería que me aplicara. Se usted mentiu cando dixo a prensa que eu non tiña cabida no grupo, se hai algún problema xurídico-administrativo que impida que me voten dese grupo, é porque hoxe nin recibín documentación, nin do Servicio de Actas, que obviamente non sei se tiña que mandarme ou non, nin do Grupo Socialista, nin se me evitou incluso a reunión de grupo, a cual, se é que estou dentro do grupo, hubiera asistido, pois, con alegría, para explicarlles, ademais, cal é a situación e a postura miña dentro deste grupo. Entón, por todo elo, o que lle pido é que me explique, porque se é unha pérdida de confianza parcial, debería de explicalo. Se é total, pois tamén, xa non debería de estar aquí. Salvo que sea unha pérdida de confianza astuta, que tamén as hai, que eu creo que é ao que van ustedes. Entón, se fai o favor e me aclara a situación, eu direille cal vai ser a miña actuación. Pero repito que nestes momentos non teño documentación para poder actuar, falar e decidir no pleno. Espero que das súas intervencións poda decidir o sentido do meu voto en cada un dos puntos. Moitas gracias. Ben, eu non mentín cando dixen eso, obviamente non mentín, porque non suelo mentir nunca. Primeiro eso, non? E despois usted está seguindo os pasos necesarios para a expulsión do partido e deste grupo. Unha vez que estén acabados, pois se comunicará que está expulsado do grupo. E se non ten moi fácil, presente usted un escrito que xa non está neste grupo e acabamos moito máis rápido. É así de sencillo. Gracias, señor presidente, por aclararme a situación. Obviamente, vou facer así, voume levantar dentro de uns momentos, tratado o primeiro punto, e vou presentar un escrito marchándome do grupo. Pero eu creo que, segunda outra vez, no ano 2015, actuaron con total contundencia e o grupo que é o que ten que facer. O sea, hai que separar dúas cousas. A expulsión do partido, que sigan os trámites, espero que sean o máis breves posibles tamén, e a expulsión do grupo, onde ustedes automáticamente, se perden a confianza en min, o decente, o honrado e o educado é que me digan, mire, usted tamén está fora do grupo, e non seguir con este paripé que están facendo de estás fora de aquí, perdes a confianza aquí e non estás no outro lado. Non se preocupe, vamos tratar o primeiro punto e a continuación vou presentar ese escrito. Moitas gracias. Ben, segundo punto.
Segundo, proposta relativa á solicitude de uso gratuito do Pazo Provincial dos Deportes presentada polo Club Baloncesto Breogán, Sociedade Anónima Deportiva. 6 minutos o voceiro do Goberno. Bos días, señor presidente, señores deputados. Creo que toca o momento de falar de cousas importantes, verdadeiramente relevantes para esta provincia. Quixera sumarme ás palabras do señor presidente de felicitación á excelente tempada que están a desenvolver e levar a cabo moitos dos clubes desta provincia e, como é o máis inmediato, tamén desexar toda a sorte do mundo nesa fase de ascenso que vai a disputar o Ensino esta fin de semana. En definitiva, se traes aquí unha proposta de concesión de manial do pabillón de deportes do Pazo Provincial en favor non só do Clube Baloncesto Breogán, que tamén, senón tamén de todos aqueles clubes, e quixera recalcar esta cuestión de todos aqueles clubes que tradicionalmente veñen facendo un uso dese espazo. En definitiva, é unha aposta que condición, ademais, indispensable para que o Clube Baloncesto Breogán poda ascender a Liga Endesa, a Liga ACB. É algo que xa se ven planteando dende fai tempo, é algo que xa nos habían notificado o clube fai uns meses, que iba a ser unha condición indispensable para que o clube pudera acceder a esa Liga ACB, e creo que despois de producirse e consumarse ese ascenso xa o pasado venres, o Clube Baloncesto Breogán, como informei na comisión informativa, introduce ou rexistra na Deputación de Lugo un documento no que explica de alguna maneira cal é a situación e por que motivos solicita esa cesión do Pazo. Esa concesión de Manal, un patrimonio de carácter público, implicaría equilibrar ese balance de contas do Clube Baloncesto Breogán, implicaría, dunha vez por todas, asegurar e estabilizar unha situación dun clube que é patrimonio de todos os lucenses, e desta maneira se garantizaría ese ascenso á Liga ACB. Tamén quixera recalcar unha vez máis que nesa concesión de manial na que se está traballando, con certa humildade, con certa transparencia, porque creo que aquí donde se deben de traer as cuestións relevantes e debater as cuestións relevantes desta provincia, e así se fixo. O que se fai nesta moción é, de alguna maneira, iniciar o procedimento para poder xa no seguinte pleno, no próximo pleno, resolver de maneira definitiva esa concesión de manial. É por o que pido un esforzo conxunto de todos os grupos políticos para sacar adiante un proxecto que creo que non é de ninguén, é de todos, un proxecto que esta Diputación, este Goberno, leva impulsando porque cree fielmente nel, e, sobre todo, un proxecto no que se garantan tamén os dereitos de todos os clubes que utilizan o espazo do Pazo Provincial dos Deportes durante fai moitos anos, como así se fixo, como así xa falei con eles e como así solicitaron, que expresamente se lle recoñezan nesa concesión de manial os seus dereitos. Ademais, isto sería unha cuestión relevante porque tamén daría unha certa seguridade xurídica o que tradicionalmente se ven facendo a toda agora. E, ademais, hai que pensar que a propia lei patrimonial contempla a excepcionalidade de poder ceder ou, mediante esa concesión, un ben de dominio público a un clube, sempre que se exceptúe. Neste caso está totalmente exceptuado porque lembro que no ano 92 a construción do Pazo Provincial dos Deportes faise exclusivamente para que o Clube Baloncesto Breogán Sociedade Anónima Deportiva poda disputar a Liga ACB por aquel entón. Entón, esa excepcionalidade, e ademais tendo en conta que actualmente é o único pabillón que cumple cos requisitos que van a exixir ACB, pois creo que queda máis que xustificado. Neso se está traballando, pido que se sumen todos os grupos e todas as forzas políticas a esta iniciativa, con vistas a próximamente xa traer os pregos nos que cales van a ser as condicións desa concesión de manial. 6 minutos o voceiro do BNG. Moi bons días. Desde o Bloque Nacionalista Galego, antes de nada, querémolo facer público tamén desde esta
institución, pois os nosos parabéns, aínda que xa a nivel personal os trasladamos ao Clube Baloncesto Breogán, ao seu Consello de Administración, ao seu presidente, hoxe aquí presente, e a toda esa gran masa social, en definitiva, pois a todo o Lugo, porque despois de máis dunha década volver a estar co Breogán na máxima categoría do baloncesto é motivo de satisfacción para todas as lucenses, todos os lucenses, e máxime, pois que tuvemos algo que ver pois na trayectoria esa pola categoría LEP durante varios anos do Breogán. Por lo tanto, esa satisfacción de todas as lucenses e todos os lucenses nós entendemos que se ten que traducir pois nese apoio unánime á proposta que hoxe nos traslada o delegado de Deportes, que é iniciar os trámites para esa concesión de manial ao Breogán, algo que vai, pois, desde logo que a fortalecelo e darlle seguridade de cara ás vindeiras temporadas que agardemos que sexan moitas na máxima categoría do baloncesto español. Nada máis por nosa parte. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi bo día a todas e todos. Dende este grupo, tamén, como non pode ser de outro xeito, sumámonos ás felicitacións aos deportistas, á directiva, á afición, en definitiva aos lucenses por ese éxito deportivo do Club Breogán. Nun momento como este, manifestamos tamén dunha maneira clara e comprometida o noso apoio co clube e votamos a favor desta cesión. De algún xeito e das palabras do deputado encargado en defender a proposta do Goberno, máis que do propio expediente, deducimos que o que se vai a facer é documentar o que de feito ven existindo e simplemente trasladarlle unhas peticións. En primer lugar, pois a transparencia co resto dos clubs que están usando as instalacións, os que evidentemente tamén lle agradecemos o seu traballo diario e que chegan a moitas familias da nosa cidade, da nosa provincia, o Ensino, Estudiantes, Sagrado Corazón, Club de Squash, evidentemente teñen que ter unha información detallada de todo o proceso. Pedirlle ao Goberno axilidade, toda vez que os prazos están moi próximos, necesitan a inscripción. Por todo iso, este grupo ofrece incluso adiantar o vindeiro pleno ordinario, se é posible unha semana, e evitar os gastos dun extraordinario que poidéramos o 22 ter o proceso rematado. E tamén, tendo en conta as necesidades de infraestructuras deportivas, especialmente para a práctica deste deporte do baloncesto na nosa provincia, pois tamén é o momento de dar o paso á fronte, tanto Deputación Provincial como Concello, e abordar ese compromiso de mellorar as infraestructuras escoitando e traballando, por suposto, da man de todos os clubs que citei. Para Lugo, este éxito deportivo é un orgullo, o deporte é moito máis que unha afición, sempre o puxemos en valor, así o fixemos cando tivemos que manifestarnos do apoio ao Lugo. Creo que os nosos nenos e os nosos xóvenes encontran no deporte pois a formación máis complementaria á académica, e as persoas e institucións que teñen responsabilidade política teñen que traballar a prol de ter as mellores instalacións, e dende logo hai en Lugo motivos máis que suficientes para abordar neste momento de xeito responsable ese compromiso por parte de todos. En primer lugar, decir, como dixemos sempre, que este grupo político estará a vosa disposición para abordar este novo reto que creo que neste momento económico, deportivo, procede máis que nunca. 3 minutos. Brevemente, decir que ás veces tamén coincidir é positivo para a provincia, como neste caso. Me alegro de que todos os grupos políticos, despois de moitas veces xerar certa confusión, pois logremos sacar algo de maneira unánime, porque todos consideramos no fondo que é bon para esta provincia. Quero agradecer neste momento tamén
a implicación xa non só do Clube Baloncesto Breogán, todo o que está facendo por esta provincia, sino tamén de todos os funcionarios desta casa que están implicados no desenvolvemento dun procedimento complexo, un procedimento novidoso, que probablemente nunca se teña desenvolvido nesta casa e, sobre todo, no tempo e na premura co que teñen que facelo. Quixera agradecelo porque xa levan traballando un certo tempo e é importante contar ca súa colaboración. En definitiva, tamén quixera aclarar que o Breogán se ven en patrimonio de todos. Esta concesión é unha concesión que se fai en beneficio de todos os equipos desta provincia para dotalos dunha maior seguridade xurídica, para que pase o que pase, veña quen veña, sempre teñan garantizado poder utilizar ese pazo, e porque todos sabemos que, ademais, a colaboración que se fai co Breogán, igual que se fai ca maior parte dos clubes desta provincia, é intensa, pero tamén ten unha certa repercusión, toda a repercusión económica, todo o que aporta un clube como Baloncesto Breogán, a imaxe de marca que temos perfectamente estudiado e sabemos que é perfectamente rentable para esta provincia, a nós nos representa, nos sentimos perfectamente identificados. E na medida das nosas posibilidades, a pesar de iso, a pesar de todo iso e de todos os éxitos deportivos, sempre tratamos dende a área de deportes e dende esta Diputación estar á altura das circunstancias de cada un dos clubes e dos seus éxitos que para nós son importantes. Moitas gracias. 3 minutos, votero do BNG. 3 minutos. No que a regulación de usos e dereitos do resto do club se refire, na puntualización que lle facía na primeira intervención, ademais de ser importante que quede perfectamente documentado por escrito, tamén é moi importante que se articule o complemento a entidade que vixire ese cumplimento, non? Porque aquí, nesta institución, probablemente máis que en ningunha outra, estamos moi habituados a que o papel aguanta todo e despois cúmplese o que en función do momento a un lle interese. Decía o deputado que traía este asunto aquí porque, e aí coincido, é a institución o órgano máis importante da institución, é onde se teñen que debatir os asuntos importantes, é onde se teñen que tomar os acordos importantes. Coincido e, ademais, como pode ver, en donde pode acadar un apoio unánime cando, neste caso, o que se acorda pois nos ten absolutamente do seu lado a todas as forzas políticas, ou outras veces porque se fixo o escenario de negociación previo e imprescindible para que despois non se xenere ningunha discrepancia. É moi importante iso, é moi importante que, gobernando con 10 deputados, cando se trae un asunto a pleno, pois todas as forzas políticas teñan transparencia na información, toda a documentación e todos os informes pertinentes para que despois non ocurra sorpresas, non queden os asuntos sin sair adiante ou, en algún caso, como foi nas pasadas sesións plenarias, se deixen sobre a mesa. Unhas veces deixense sobre a mesa porque interesa máis, outras veces interesa máis que non salga adiante, pero iso xa é unha decisión do Goberno. En todo caso, hoxe non procede tampouco a analizar moitos episodios anteriores, porque hoxe é un día para trasladarlle as felicitacións ao Clube Breogán, e hoxe é un día que xa punto sai abondo na orden do día para explicar situacións moito máis desagradables, pero esta, sin duda, é un exemplo para poder dicirlle á cidadanía que, a pesar de que moitas veces os procedementos non se fan como nos gustan, pois, cando o expediente está completo e cando o asunto ten o interés que nosotros entendemos que é o caso, pois vai a ter o noso apoio, que somos, intentamos ser, polo menos, o máis constructivo e útiles nesta sinrazón, nesta etapa que estamos a vivir. Por iso, no seguinte paso, que hoxe iniciamos o expediente, en ese aspecto entendemos que todo o que se nos aportou está correcto. Nos seguintes pasos pedímoslle esa transparencia, a entrega de documentación co tempo suficiente para que non haxa ningunha pérdida nos prazos, que, como insisto, son francamente curtos e necesítase ir con moita axilidade. Reitero a disponibilidade de adiantar o pleno ordinario para evitar gastos e reitero tamén ese compromiso, xa lle anuncio que nesa línea presentaránse iniciativas tanto no Concello como na Deputación para que demos
un paso fronte corrixamos as carencias de infraestrutura que ten neste momento a cidade. Moitas gracias. Eu, se me permite, agradezo e reitero o apoio de todos os grupos políticos. Tamén me reitero que na medida do traballo que xa levan a facer os funcionarios desta casa, na medida que se poda adiantar, se vai adiantar ese proceso, e si me gustaría puntualizar unha cousa. Estamos de acordo que o deporte creceu exponencialmente moitísimo nos últimos anos, que é preciso dotar a moitos dos concellos desta provincia de novas infraestructuras deportivas, pero tamén digo unha cousa, a Xunta de Galicia ten que implicarse, porque con 2,1 millón de euros que pon nesta provincia para o deporte son insuficientes, cousa que non fai noutras provincias. Entonces, é moi bonito falar, pero tamén a Xunta de Galicia ten que implicarse un pouquiño máis, porque vir aos palcos a entregar copas non chega, hai que poñer cartos tamén, porque senón as cousas non salen para diante e o deporte non vai para diante. Por cada euro que pon a Deputación de Lugo, por cada 4 euros que pon a Deputación de Lugo, a Xunta de Galicia só aporta unha a esta provincia. Entón, isto tamén se ten que traducir, esperemos que non se traduza solo levantar a man nun pleno, sino tamén co apoio explícito económico a clubes como o Clube Baloncesto Breogán, o Ensino, o MB, porque o que máis aporta con diferencia é a Deputación de Lugo. Eu ven facendo dende moitos anos, non é de agora. Moitas gracias. Entendo que é unanimidade. Terceiro punto. Terceiro, moción do Grupo Provincial Socialista en prol do fortalecemento dunha atención primaria próxima, resolutiva e de calidade na provincia de Lugo. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, presidente. Bos días a todos os diputados e asistentes ao pleno. Bueno, a verdade é que teño curiosidade por saber cal vai a ser a postura do Partido Popular neste debate. Non é a primeira vez que falamos de sanidade aquí, e inda que a nosa moción empeza dicindo seguramente por ninguén sexa descoñecida a situación da atención primaria na provincia de Lugo, me consta, por outros debates e por outros foros, que o Partido Popular sempre nega esa situación de precariedade da que estamos a falar. E iso, a pesar de que o propio Sergas admite unha preocupante falta de médicos en Galicia. É evidente, ou como digo, debería selo, que o envellecemento da poboación e o aumento da cronicidade supoñen un dos problemas esenciais que ten que afrontar o sistema público de saúde. No caso de Galicia, e de xeito máis acusado na provincia de Lugo, a situación se agrava se temos en conta o envellecemento da poboación, a súa dispersión e as dificultades que se presentan pola ausencia de infraestructuras e redes de comunicación no rural. Polo tanto, o fortalecemento da atención primaria supón unha necesidade maior e casi imperativa para poder achegar os servizos sanitarios á poboación, tanto en equipamento e infraestructuras como en persoal. E chegados a este punto, habería que empezar por ter claro cal é o obxectivo do Goberno da Xunta e quizáis o portavoz do Partido Popular que me responda pois nos poda axudar a entender cal é ese obxectivo. Porque a pregunta é, trátase de achegar os servicios sanitarios á poboación ou, pola contra, trátase de achegar a poboación aos servicios sanitarios? É importante esta cuestión porque, ao meu entender, deixar negro sobre blanco este asunto nos facilitaría moito debate, incluso moitos outros debates, ademais do que nos ocupa neste intre. Como digo, non sei se o portavoz popular estará disposto a admitilo, pero eu teño claro que o Partido Popular aposta porque sexa a poboación a que se achegue aos servicios e non está por levarlle os servicios á poboación, e moito menos se se trata de poboación de lugares remotos aos que está ben ir a pasear, pero xa non sabemos se está tamén eso de asentarse a vivir. E digo isto porque, dende a chegada do Partido Popular ao Goberno da Xunta no ano 2009, a cifra de contratación é tan baixa e insuficiente que é incapaz de cubrir as necesidades dun sistema que precisa dunha dispersión notoria e unha forte implantación no territorio, co obxectivo de paliar os problemas demográficos mencionados anteriormente. Polo tanto, unha maior contratación de profesionais suporía non ter que concentrar servicios achegando atención á cidadanía. Pero, como digo,
as políticas do Partido Popular demostran que non van por ese camiño, o de achegar as atencións e os servizos á cidadanía. E xa quedou claro que a unificación das xerencias sanitarias foi un dos detonantes da mala situación da atención primaria. E non o digo eu, díceno os colexios médicos, díceno as asociacións de profesionais do sector, as asociacións de pacientes e toda a poboación en xeral ao longo dos últimos meses que lle levamos dicindo claramente e loitando en contra da aprobación da Lei de Saúde que o Goberno de Feijóo pois pretendeu seguir adiante sin escoitar os cidadáns. Supoño que son conscientes hoxe, mesmo están en Monforte, siguen insistindo e siguen estando en folga pola situación de precariedade na que están. Outra cousa que debería ser evidente para todos é que unha atención primaria fortalecida suporía un maior rendemento da rede hospitalaria, que vería menos saturadas as súas propias dinámicas de funcionamento, dende a redución de entradas en urxencias ata a optimización de tempos e de disminución das listas de agarda. A esa situación de mala xestión, planificación e inversión de recursos humanos se unen unhas instalacións deterioradas, obsoletas e infraequipadas que impiden a correcta prestación do servicio e unha atención digna dos pacientes. Xa fai 9 anos, o Goberno Socialista de Touriño presentaba un plan de mellora da atención primaria que proxectaba novos centros de saúde por todo a comunidade autónoma e que, por suposto, foi desbotada polo Partido Popular. Agora, como lles gusta facer a vostedes, fan moitos anuncios, incluso anuncian moitas veces a mesma cousa, pero nos orzamentos esas cousas resulta que non están reflexadas. Dentro da atención primaria non podemos esconcernos do asunto da atención pediátrica, a cal supón unha das maiores reivindicacións de carácter local e comarcal nas demandas sanitarias da nosa provincia de Galicia. O reducido número de especialistas de pediatría en atención primaria dificulta a posibilidade de incorporar os necesarios ao sistema de saúde. Dende hai 9 anos, na Xunta de Galicia non existe unha proposta firme de medidas para paliar este déficit e o problema de falta de profesionais continúa sen que exista previsión de mellora. Neste senso, atopamos na provincia de Lugo concellos que posúen grandes hospitais, como é o caso de Burela, e que siguen sin pediatra, que ten que estar facendo o profesional de medicina xeral ese servicio. O problema da precariedade da atención primaria exixe voluntade e diñeiro. Xa o dixo José Luis Jiménez, que é o presidente do Colexio Oficial de Médicos de Ourense e, ademais, presidente do Consello Galego de Colexios de Médicos, e engade: necesitamos que se convoquen máis plazas de MIR para pediatría e médicos de familia, que se mejoren los contratos de los jóvenes que se incorporan al sistema y que se flexibilice y reorganice su funcionamiento. Non o dicen os do Partido Socialista. Como digo, os profesionales levan moitos anos xa dicíndollo. Dende o Partido Socialista, por suposto, tamén entendemos que existen mecanismos en formación, contratación e planificación que permitirían afrontar de maneira real e constructiva unha problemática que doutro xeito persistirá e enquistará no sistema. Cousa que eu, por desgracia, penso que é o que quere o Partido Popular, porque conseguindo que o sistema público de saúde sexa un desastre, se favorece, sen dúbida algunha, a servicios de sanidade privados. En calqueira caso, hoxe os deputados provinciais do Partido Popular teñen ocasión de defender aquí aos seus veciños aprobando os acordos que propoñemos e que son instando a Xunta de Galicia a realizar un plan de contratación de profesionais de atención primaria que permita ampliar o volumen de persoal da nosa provincia e así evitar o peche de centros e concentración de servicios, así como cubrir con garantías as baixas e vacacións sen que iso supoña unha saturación do sistema e unha perda de calidade asistencial. Establecer un programa de reformas dos centros de saúde e construción de centros novos na provincia de Lugo, que permita ampliar e mellorar a rede de centros actual, tendo en conta o tamaño e tipo de poboación e atender así, con criterios estratégicos, a fixación de poboación. E desenvolver unha estrategia de mellora da atención pediátrica en primaria de maneira específica que contemple a ampliación da oferta formativa e unha política de discriminación positiva en termos de recursos humanos. Por ahora, nada máis. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, moi bons días, señor presidente, señoras e señores deputados, público en xeral e membros da prensa. En recentes sesións plenarias, o seu compañeiro e voceiro Álvaro Santos acusou a un compañeiro deputado do Partido Popular
de ser previsible seguir un argumentario e as directrices do Partido Popular, non? Entón, tendo en conta eso e estas semanas tormentosas que está vivindo o Partido Socialista na provincia de Lugo, e concretamente nesta Diputación, o previsible sería que ao mellor chegase a esta sesión plenaria pois o Partido Socialista presentara propostas e mocións dirixidas a mellorar a calidade de vida dos veciños, pois presentando mocións, dicindo que vamos a aumentar as partidas orzamentarias para deporte, cultura, arranxo da rede viaria, dotar de máis cantidade de máis medios económicos para os concellos para que poidamos mellorar esos servicios. Pero non, como vostedes non son previsibles, traen un asunto aquí que nunca debatimos, como é a sanidade, que nunca se trouxo aquí, e que é competencia desta institución. O sea que vostedes non son previsibles. Pero, bueno, entrando xa en materia na moción que nos ocupa, escoitando a vostede, o que podemos pensar, calquera que os escoite, e este portavoz en esta sesión, é que temos unha sanidade deficitaria, paupérrima, pobre, e que estamos condenados a morrer, prácticamente. Eu creo que valoran moito máis a sanidade os de fora que o valoramos nós. Non vai escoitar palabras miñas dicindo que a calidade asistencial e sanitaria en esta comunidade e en España é moito peor que en ningún outro sitio. Lóxicamente, está moito máis valorada pola xente que se achega á nosa comunidade e a España que nós. E nós, se saímos fora da nosa comunidade ou fora do noso país, sabemos, e aí, se temos un punto de referencia, sabemos ben que calidade asistencial e sanitaria dispoñemos. Vou a dar unha serie de datos por si nos ten, porque se os políticos podemos opinar, igual que pode opinar calquer persoa da rúa, e, como dio dito, podemos opinar de sanidade e de fútbol, todo o mundo pode opinar, eu creo que os políticos o que se nos pide, polo menos, é que argumentemos e dispoñamos de datos á hora de dar a nosa opinión, non? Pois mire, Galicia dispón para asistencia sanitaria de 469 centros de saúde, 91 PACs e 14 hospitais máis Povisa, ademais da Fundación Pública de Urxencias Sanitarias 061 e ademais das axencias e organismos dependentes da Consellería de Sanidade e Servicio Galego de Saúde. Nestes centros e dispositivos desenvolven o seu traballo ao redor de 38.000 profesionais, dos que 1.544 son dos que dispoñemos máis de 1.544 con respecto ao ano 2008, que supón un porcentaxe do 7% máis, e un 6% máis de persoal de enfermería. A maiores desto, en estes anos, fixemos a maior oferta pública de emprego en materia de sanidade, co cual se xeraron 6.133 prazas convocadas entre o ano 2009 e o ano 2017, dos cales 851 son persoal médico e 2.311 de persoal de enfermería ou de outros diplomados e 2.971 de outro persoal. Esos son cifras reais. Na oferta pública do ano 2017, por si non o sabe, o número total de plazas que se integran nesta oferta ascende a 1.616, das cales 820 corresponden á taxa ordinaria de reposición de efectivos e 796 á taxa adicional para a estabilización do emprego temporal. É un obxectivo desta Consellería reducir o emprego temporal e, de feito, deuse un paso importante coa asinatura do Plan de Estabilidade do Emprego e Provisión do Persoal Estatutario do Sergas 2017-2018. Na que se plasma o compromiso de reducir esa temporalidade no Servicio Galego de Saúde e que permitirá reducir ata un 5% o porcentaxe que representa o persoal eventual na asistencia sanitaria. O orzamento que se dedica a isto representa máis do 40% da comunidade autónoma. Se o comparamos cos anos 2018, era un 35,7, e comparando co 2008, hai un incremento de 252 millóns de euros de orzamento. Esos son cifras reais e dan a conocer a importancia que a sanidade ten para o goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. No seu argumentario faltan vostedes a verdade, como suelen facer a miúdo, e minten vostedes cando din que no Hospital de Burela non hai pediatra. Si hai pediatra. Ese servicio, revise vostede os datos, pero si dispoñen de pediatra no Hospital de Burela.
Está claro que todo é mellorable e para iso estamos aquí tamén nós. Se non fose mellorable, pois sobraríamos tamén os políticos e teríamos que irnos para casa. Lóxicamente, é un servicio que se pode mellorar. O servicio de pediatría si é un servicio que se pode mellorar en canto ao número de profesionais, pero hai que ter en conta que, comparado con outros países do noso entorno en Europa, non hai pediatras no servicio de atención primaria. E, sin embargo, na nosa comunidade sí dispoñemos de pediatras. Non o número que o mellor quixésemos, pero, lóxicamente, os pediatras non aparecen debaixo das pedras. Non levantamos unha pedra e aparece un pediatra. Necesitan unha formación. Prácticamente necesitan 10 anos de formación. Rematan a carreira e a especialidade en pediatría. Pero que tampouco podemos obrigar a que os estudiantes escollan a especialidade en pediatría. Iso é algo voluntario. Lóxicamente, poderemos incentivar, podemos promover e instar ao Ministerio, e así está facendo, así o está facendo dende a Consellería de Sanidade, instando ao Ministerio a que aumente ese número de plazas. As plazas que se ofertan, plazas MIR na nosa comunidade, cúbrense todas na súa totalidade. E unha vez rematan a súa especialidade, esos profesionais poden escoller tamén, non se lles pode impoñer que traballen na nosa comunidade e nos nosos centros de saúde. Teñen liberdade de escoller. E, aínda que lles ofertamos unhas boas prazas, pois, lóxicamente, por proximidade xeográfica, poden decidir irse fora de outra comunidade, porque poden vir alumnos de outras comunidades tamén a estudiar e facer a súa rotación MIR na nosa comunidade. Lóxicamente, con esos condicionantes, está claro que temos que seguir traballando en aumentar esos números, pero non é tan doado ni tan fácil. Aí sí que debemos incidir e facer máis esforzo. Pero, como xa lle dixe, temos unha rede de atención primaria de pediatras moi importante e, aínda que é un problema nacional, a Consellería está a traballar en iso. A estrutura que ten o Sergas garantiza unha calidade da prestación sanitaria en atención pediátrica. Os médicos de familia están capacitados para atender tamén os casos de pediatría. Temos uns profesionales moi cualificados e moi profesionales e capaces de atendelo. Desde logo, non van escoitar verbas miñas dicindo que os profesionales non teñen, os médicos de familia non teñen a capacidade suficiente para atender a maior parte desos casos. Lóxicamente, gustaríanos que houvese un pediatra en cada centro de saúde e incluso que o pediatra nos fora egoístamente ás nosas casas. Pero hai cousas que non podemos pedir, imposibles non se poden pedir, desde logo. O que temos que facilitar, desde logo, é a labor desos profesionales e a implantación das novas tecnoloxías, a implantación da historia clínica online, o IANUS, está facilitando toda esa labor. Todo iso é no que temos que seguir mellorando e facilitar a labor desos profesionais. 6 minutos o vocero do BNG. Si, unha vez máis, volve a este pleno un tema que nos preocupa é moitísimo. Nos preocupa moito na provincia de Lugo, nos preocupa no norte da provincia, no centro e no sur. Vense de vivir nos últimos meses, desde o 2 de agosto, desde que se publicou o anteproxecto da reforma da Lei de Saúde. Desde logo, a mí non me fai falta escoitar as uns solos para preocuparme, como dixo o señor Ulla. Non, é que eu, no Bloque Nacionalista Galego, escoitamos a cidadanía e vímola escoitando nos últimos anos, desde o ano 2013 para aquí, do ano 2012-2013, pero, sobre todo, desde este brao, non? Cando, con premeditación, alevosía, case diría que nocturnidade, ou cando a xente estaba de vacacións, pois o Partido Popular apurouse moitísimo a sacar adiante, a iniciar os trámites para sacar adiante esa reforma da Lei de Saúde que o que agocha, ni máis ni menos, é poñer recursos públicos en maus de intereses privados para razonarlo. Despois, claro, pagámoslo na atención primaria. O noso grupo parlamentario, o Bloque Nacionalista Galego, presentou unha emenda nos orzamentos da Xunta de 20 millóns de euros para fortalecer a atención primaria en moitísimos centros. Saliu o tema de pediatría, por exemplo, un tema, desgraciadamente, moi recorrido.
son moitísimos casos. Foz, Xove, Cervo, Burela, Valadouro, Baralla, Sabiñao, Quiroga, Outeiro, Cospeito, Castro, donde, efectivamente, ese servicio non funciona como debera. Efectivamente, as prazas hai que crealas. Eu asistí no mes de agosto a unha reunión que nos convocou a Consellería a todas as concelleiras, concelleiros da comarca da Mariña, da área sanitaria que era do Hospital de Burela. Entre moitos temas dos que se falaron ali saliu o tema de pediatría. Por parte dos responsables dos Sergas, despacháronnos tranquilamente, sin inmutarse de que, como había poucos nenos, en Galiza non se iban crear máis plazas de pediatría. Iso é unha decisión política. Hoxe, a ministra de Sanidade creo que se reúne con todos os conselleiros de Sanidade do Estado. Nos agardamos que o conselleiro de Sanidade, baixo as siglas do Partido Popular, pois veña con algunha resolución, que non teñamos que instar nosotros ao Ministerio de Sanidade, como dicen aquí nesta emenda que lle fan a proposta do PSOE, instar ao Ministerio de Sanidade e Asuntos Sociais a que incremente prazas MIR nas especialidades con déficit, como é o caso de pediatría. Claro, é unha especialidade con déficit. Ustedes mesmos o reconocen aquí. O alto cargo dos Sergas, o que eu escoitei ali, non decía eso. Dicía que eso non lle preocupaba. Entonces, como non vai estar a xente cabreada? Como non vai salir a xente á rúa? Como non vai a xente concentrarse diante dos centros de saúde? Como non vai a xente concentrarse diante do Parlamento cando se aprobou a lei? Mire, ustedes viven nun mundo irreal, nun mundo á parte, nun mundo que lles mandan vivir para, mentras tanto, o señor Feijóo, poñer os recursos públicos e os cartos públicos en maus da sanidade privada. É o que está acontecendo. Este é un exemplo, a atención primaria. Xa debatemos aquí moitísimas máis mocións. Dicía tamén que, claro, non salen debaixo das pedras os pediatras que necesitan moitos anos de formación. Anda, todas as especialidades necesitan moitísimos anos de formación. Iso é unha decisión política. Decisión política, curiosamente, a ministra de Sanidade é o Partido Popular e o conselleiro de Sanidade que temos aquí tamén é do Partido Popular. Mentras tanto, o Partido Popular ven aquí enmendar unha moción do PSOE para que se inste desde aquí ao Ministerio de Sanidade e Asuntos Sociais a que incremente as prazas MIR. Pero non ten línea directa. Que pasa? Feijóo non ten línea directa con Madrid? É que isto é, bueno, por facer algo, por quedar ben, e por decir, sí, nós tamén lle exiximos ao Goberno do Estado. Non, mire, quen lle ten que exixir é o señor Feijóo. Nin máis, nin menos. E hoxe, o seu conselleiro que o mandan a cauda da ministra. Supoño que o falarían o outro día en Xove, e seguro que Demetrio, ao mellor o sabe. Sí, porque fixaron unha cena ali con militantes, simpatizantes e o Conselleiro de Sanidade. Os problemas co que está chovendo na comarca da Mariña, co que está chovendo co tema da sanidade, ustedes van a facer ali unha OPIP para a cena, unha OPIP para a cea, ali traen o señor Conselleiro de Sanidade. Non sei se trouxo máis ladrillo para a ampliación do hospital, que a nos parece ben, parecenos moi ben, pero que hai que ampliar, xa sabemos, non vamos a repítilo aquí, é que ampliar os servicios, e supoño que aí tuveron ocasión, tamén estaba a señora Elena Candia, tuveron ocasión de dicirlle ao señor conselleiro, oye, mira, cando vayas a cauda ministra, dille que isto xa, que yo traslado ao ministro de Educación e que se creen as plazas necesarias. O demais, desde logo, que é marear a perdiz. E, efectivamente, hoxe encargáronlle ao señor Ulla defender esta moción, porque defender alguén da Mariña isto é complicado, defender alguén do sur isto é complicado, defender alguén de Lugo Capital, claro, ao mellor tamén é complicado, porque os problemas que hai coa sanidade. Entonces vamos a mandar a un concelleiro, a un alcalde dun concello pequeno, sinto por ustedes, señor Ulla, que lle fixeran pasar ese mal trago hoxe. Bueno, pois a verdade é que, como me temía, negar a maior, non? Negar a maior, e ademais é curioso porque
Ustedes siguen con ese discurso de que temos unha maravillosa situación da sanidade, inda que o propio Sergas recoñeza, o Colexio de Médicos recoñeza, expliquen, eleven anos facendo, porque sí que me fai gracia, comentaba xa Antón, o dos 10 anos do pediatra, parece que o tempo empezou a contar hoxe, agora temos que esperar 10 anos. Non, os 10 anos dos pediatras levan sendo xa fai moito tempo así, e xa fai moitos anos que incluso un plan que presentou Touriño, que deixaba presentado ao final da súa legislatura, xa preveía precisamente a necesidade de médicos que facía falta e xa estaba precisamente nese tema. E estamos a falar de 9 anos, pois mire, xa o ciclo casi se remataba dos que terminaban, pero ao longo destes 9 anos seguro que terminaron pediatras moito máis. E está claro que non queren vir á Comunidade de Galicia, claro, usted non recoñece e non pode vir porque mellor as condicións que se lles poñen aos médicos cando empezan pois son bastante lamentables. En ese sentido, só hai que pasearse pola prensa e ver as cousas que contan certos médicos sustitutos que ten os Sergas por aí nunhas condicións bastante deplorables. E habería que mirar incluso a legalidade de certos contratos e xa teremos ocasión de falar máis adiante o tema da cotización da Seguridade Social, porque despois queremos facer cousas cas pensións, pero ni siquiera as administracións lle queren pagar as jubilacións e as vacacións aos seus empleados. Entonces, claro, nesas condicións é moi difícil vir a empezar unha carreira médica aquí, non? Entonces, seguimos negando a maior. Os médicos, os profesionales, por un lado, explicando, pedindo desde fai moito tempo, poñendo en riba da mesa a oposición cando empezaron vostedes precisamente esas necesidades tanto en infraestructuras como en médicos e vostedes, por suposto, votando en contra, e claro, ahora temos que pensar que necesitamos 9 anos, e que xa levan vostedes 9 anos traballando neste tema, e o único que fixeron nestes 9 anos foi irse a pique. Que hai con que compararse moito mellor que a nós? Estou segura, pero claro, eu prefiro compararme co que tiñamos nos antes e que vostedes se encargaron de irnos retirando. E non me pode dicir que estamos mellor que estábamos porque a situación non é así. Eu teño un listado de todos os concellos e quedanlle moi pouquiños que non teñan problemas con médicos que están de baixa, con médicos que se xubilaron e non se cubriron. Fai 2 anos tiñamos aquí unha moción que vostedes mesmos aprobaron sobre o médico de Navia e siguen esperando por el. O Hospital de Burela necesita ampliarse e, por certo, non hai pediatra no PAC de Burela, Non hai. Non, por eso digo, no PAC de Burela. As incidencias en cada concello son prácticamente xenéricas, en todas partes. Eu podía me poñer a lelas, o que pasa que eu consumiría aquí todo o tempo e ainda non me chegaría para explicar o que pasa en cada concello, incluso en moitos concellos do PP, ainda que hai que recoñecer que nos concellos gobernados polo PP hai menos problema. No seu creo que non hai ningún. No seu creo que están cubertas as plazas de médicos. Estáse advertindo dunha próxima jubilación, dun boom de jubilación, que xa se advertiu ao goberno de Feijóo por parte do Partido Socialista cando entraron. Ollo que vai haber problemas cos médicos. Bueno, pois é que nos quedan, estamos no marxen de 2 ou 3 anos que un 40% de médicos se van a xubilar. Aquí hai concellos que teñen todos os seus médicos en edade de xubilación. Entonces, como mínimo, admitan que a situación é peligrosa, é preocupante. E, sobre todo, e eu entendo que vostedes non o vexan, porque a quen afecta non é o millor a Lugo, os pacientes de Lugo, non é o millor incluso os pacientes de Burela con todo o que está caendo ali, nin os de Monforte con todo o que se está caendo ali gracias á súa lei de sanidade. O problema é teñeno os pacientes que viven no medio rural que, encima, teñen que vivir cunha sanidade moito máis en precario, que son os pacientes que necesitan que o médico vai a velos á súa casa, e o médico, o ir, se pode, se está disponible, e ir a velos á súa casa, deixa o seu outro posto cuberto. Entonces, a veces sacan ustedes eses ratios e eses números que son tan maravillosos e tan ben maqueados que impresionan moito. Pero a realidade é que eses ratios que vostedes dicen que se cumplen, cúmplense se tuveramos en conta que toda a plantilla está funcionando, cousa que nunca é certa.
Sempre faltan médicos, porque hai baixas, porque hai vacacións, que non se cubren. E despois, se cubren nestas condicións. Aquí hai unha nota de prensa espectacular onde explican que para a baixa médica de 5 días dun médico non se leva un médico 5 días, sino que se levan 5 médicos un día. E despois me ven a falar do expediente de historia única. Un médico que chega por moita historia única non pode facer un servicio adecuado cando acaba de chegar a un centro e se ten que poñer o día con cada paciente do que lle está pasando. Entón, é unha cuestión de planificación, é unha cuestión de recursos, é unha cuestión, por suposto, de ideoloxía. E eu lle insisto, a ideoloxía aquí está clara. Trátase de cargarse o sistema público de saúde, porque, como xa se ten demostrado, a inversión vai polo camiño dos servicios privados. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, ter que respostar a BNG, PSOE, loitar un contra dous, pois casi necesitaríamos o doble de tempo tamén, pero procurarei ceñirme aos 3 minutos tamén, non? Decirlle ao portavoz do BNG pois que son moi orgulloso de ser un concello pequeno, un concello pequeno de 3.300 habitantes e de ser o alcalde. E oxalá o poida seguir sendo moitos anos se os veciños me dan a súa confianza. Somos pequenos, pero estamos aí, e somos un dos 67 concellos da provincia. Como dicía vostede, que escoitan vostedes a cidadanía. O problema é que a cidadanía non nos escoita a vostedes. Ese é o seu problema, porque non gobernan. Entón, ese é o problema que teñen, porque ao final quen goberna o Partido Popular porque a xente utiliza o voto sensato e vota o Partido Popular porque sabe xestionar, sabe acadar unhos servicios e unha sanidade de calidade axeitada. Ese é o seu problema. Vostedes non nos escoitan, por iso non nos votan. Vostedes se arrogan escoitar a cidadanía cando non é así, lóxicamente. Ben, volvendo ao tema que nos ocupa, como ben dicía antes, as cifras están aí, en riba da mesa. O que debemos facer é formar profesionales que se está facendo as nosas universidades e os ciclos de rotación, o programa MIR, fai que se formen profesionales con unha calidade excelente. Eses profesionales despois dotarlles de ferramentas para combatir o que é o envellecemento da población e a dispersión. Ferramentas como a plataforma Telea. Se non a coñece vostede, a plataforma é unha plataforma de telemonitorización. A través deso, os veciños do noso concello e de povos pequenos como o meu non necesitan achegarse ao seu médico. O médico pode facer un seguimento. Eles mesmos, a través poden controlar a tensión, o tensiómetro, o glucómetro, a báscula, o oxímetro, introducen os datos e o propio médico os incluye xa na historia clínica e pode facer un seguimento, non teñen que desplazarse. Eu falo cos meus veciños a diario. Coñezo as súas necesidades e eles mo explican. Falando con un veciño me decía, ahora que non necesito ir ao médico, xa desde a miña propia casa o meu médico estáme controlando o azúcar, estáme controlando a tensión, estáme controlando o peso, lóxicamente. Pero, por eso, algúns estamos gobernando e outros están na oposición, porque de oído escoitamos. Non, hai que chegarse á cidadanía e falar con eles e que opinen de como está a sanidade. E se falamos de eso, e podemos dar exemplos, lóxicamente, e sendo dun concello pequeno como é o noso, e decía vostedes se estamos mellores en condicións, pois mire, no meu concello tiñamos 3 médicos, e agora temos 2. E resulta que había moitas máis queixas tendo 3 médicos que tendo 2. Lóxicamente. Sin embargo, como alcalde, e que temos todos en ese momento a intención de defender os intereses dos veciños, cando víamos que tiñamos a perda dun médico, lamentablemente, porque faleceu, pois, lóxicamente, eu puxeme en contacto coa Consellería de Sanidade. E ese pronto, ese impulso que temos a maior parte dos alcaldes, fixome ir a falar e pedir que se repuxese ese médico. Pero os argumentos que me deu a conselleira en aquel momento convencéronme. Me dixeron, o ratio de persoas que ten no concello pode asumirse perfectamente con 2 médicos. O que non podemos é sustituir temporalmente e que o paciente dispoña de un médico cada mes, distinto, cubrindo as baixas. O que ten que ser un bon profesional e que teña unha boa calidade asistencial. Deixou de haber problemas. Hai moitas menos queixas, prácticamente non hai queixa ninguna ahora con 2 profesionais que con 3. Non é cuestión de ter moitos profesionais, senón que esos estén ben formados e atendan e teñan unha boa calidade asistencial.
E no mesmo caso ocorre en pediatría. Lóxicamente, no meu concello é un deses concellos que o pediatra vai unha vez á semana. Si nos gustaría que fose todos os días, pero é algo impensable porque non hai pediatra suficiente. Que se está traballando en eso? Sí, lóxicamente, se leva anos e me consta que se tratan de formas máis profesionais, pero lóxicamente é algo voluntario e é algo que ten que crear o Ministerio. E as prazas que hai de MIR estánse cubrindo. O meu pequeno fai unha semana tuvo unha urxente pediátrica. Ás 6 da mañá tiña unha farinxite aguda e non podía respirar, e coa tos que tiña. Levanteime, leveino ao PAC de Outeiro de Rei, e ali non había un pediatra, había un médico de atención primaria. Desde aquí quero agradecerlle a súa profesionalidade e o seu trato, con un simple nebulizador que non necesita ter a especialidade de pediatría, resolveu o problema. Un neno de 8 anos que prácticamente non podía respirar, aos 2 minutos xa respiraba perfectamente, recetoulle un xarabe e solucionou o problema. Solucioname iso mismo un médico de atención primaria, un médico de familia, que un pediatra? Ou non? Queremos ter ali un pediatra para iso? Non, hai cousas que non. Mire, o que as consultas de urxencia de atención primaria, 1.548.272, resolveuse o 91,28% desas consultas. Moitas das consultas telefónicas que se plantexan resolvense xa por teléfono tamén. Lóxicamente, non hai ese problema que vostedes din. Non se percibe, falen vostedes coa población realmente e verán que o que están vostedes é utilizando a sanidade políticamente, pero non é así. E non van a contar co Partido Popular para utilizar o sofrimento e o padecemento, como xa lles temos dito moitas veces aquí, e a sanidade para facer política. Con eso non conten co Partido Popular. Para calquera outra cousa, estamos dispostos a chegar a acordos e se chegou a acordos aquí nesta institución. Primeiro, dicirlle ao señor Ulla, con todo o respeto, que non entenda en tono pexorativo que das miñas verbas se desprendían que ser alcalde dun concello máis ou menos como pode ser o de Barreiros, onde vivo eu, que eso é negativo. Non, desde logo que non iba por aí a miña intervención. Fala vostede, pon un exemplo, de que había 3 médicos en Begonte, que agora hai 2 médicos, e que hai menos problemas e menos demandas. Pois haberá que parabenizar tamén a eses profesionais da sanidade, porque son os e as que están aguantando a sanidade, sobre todo na atención primaria, tamén nos hospitais. E son os que fan de choque contra moitísimas demandas e protestas que hai de veciños e de veciñas, de usuarios e de usuarias. Con respecto a eses 2 médicos, non me gusta facer bromas co tema da sanidade, pero a que no seu concello hai máis curas que médicos, probablemente. En moitos concellos hai máis curas que médicos. Xa sei que están tamén nunha situación algo complexa tamén. E veterinarios, bueno, eso toca a él directamente, obviamente, e por eso non o quero mencionar. E hai máis cartos para capelláns que para pediatras. Non hai máis que ir ver a partida que meteu este ano o Partido Popular nos orzamentos da Xunta. Eu, que quere que lle diga a respecto da saúde espiritual, cada un que terme da súa. A nós importanos a saúde física, non? Pero non, ustedes meteron, pois, bastantes centos de miles de euros para proveer de capelláns aos hospitais. Por lo tanto, se a ustedes lles preocupa máis a saúde espiritual que a saúde física, temos un grave problema, ustedes, os que saben xestionar, como me acaba de decir agora mesmo. Se iso é a forma de xestionar, desde logo, nós non estamos en absoluto de acordo. E volver a incidir no mismo. Desde o ano 2013 estamos vendo as deficiencias grandísimas que hai no Hospital de Monforte, no de Burela, tamén no de Lugo, e as deficiencias que hai en atención primaria. En 5 anos non se mellorou, se foi a menos. Home, se me sale usted coa atención telefónica e telemática, eu non sei se é un sistema pioneiro, pero eu vivo nun concello de 3.000 habitantes
e moi poucos usan ese sistema. Desde logo, iso será para aforrar tamén, non? Vostedes chaman a aforrar, pero saben que é? Recortar, que é o que venen facendo coa sanidade pública desde o ano 2009 para aquí, ni máis ni menos. Un minuto para rematar o vocero do Goberno. Sí, bueno, moito máis non queda por dicir, porque efectivamente siguen empeñados en como decía, negar a maior, inda que seña o propio Sergas quen recoñeza a situación, e siguen empeñados en decirnos, acusarnos o Partido Socialista de que utilizamos a sanidade para facer política, cando, aparte de que, efectivamente, nos dedicamos a facer política, son os profesionales os que están poñendo en riba da mesa esta situación, e son precisamente os veciños, os pacientes, os que levamos meses, porque igual nos enteraron, pero levamos bastantes meses na rúa falándolles alto e claro. Entonces, falar ca xente, pois xa o facemos, señor Ulla. Eu, de verdade, se vostede non lle precisa un pediatra para o seu fillo, eu alégrome moito. Efectivamente, hai moitísima xente no mundo que non ten nin pediatra, nin médico xeral, nin enfermeiro. Pero que eu non me quero comparar con esa xente. Eu quero que todos os pacientes poidan ter os servicios mínimos, básicos e imprescindibles. Se non teñen pediatra, se lles valen os médicos xerales especialistas en puericultura, póñanos. Pero non me neguen a maior, non neguen a maior. A sanidade está en precario. E non o digo eu, nin o Partido Socialista, díceo a sociedade. E, dende logo, despois se enchen a boca falando de compensar o rural, no ano do rural, na legislatura do rural, de facer axudas á maternidade, e todas estas cousas que quedan moi bonitas nos eslogans, fágano, porque, desde logo, as medidas que están facendo nin están axudando o rural, porque xa o comentou Antonio, o tema de que agora os pacientes, os vellos, teñan que ter unha tablet para que lles fagan a consulta, en fin, descoñecer moito cal é a situación do noso rural e moitas veces da situación, sobre todo, pois da montaña e de por aí. Eu lamento que non se suban ao carro de seguir apoiando, que esta moción de sustitución que me presentan, bueno, pois evidentemente que a seguir traballar, eu rogaríalles que empezaran xa dunha vez a traballar, pero pola pública, non pola privada, pola sanidade pública, pola atención primaria pública para todos. E coincido con Antón Veiga tamén que o de puentear a Xunta para ter agora nos tratos co Ministerio non me parece que haiga de caixón. É o labor da Xunta que faga a Xunta o que ten que facer, que leva moitos anos xa tendo tempo para facelo. En debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Cuarto punto. Cuarto, moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galiza a que incremente o orzamento destinado ás áreas de xestión cultural. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas tamén. Nesta primeira intervención, e para poñernos en antecedentes de por que traemos esta moción a pleno, unha moción para instar a Xunta de Galicia que incremente o orzamento destinado ás áreas de xestión cultural, vou a referirme á información facilitada por dous organismos, institucións, que penso ningún de nós vai a cuestionar. O primeiro deles é o Instituto Nacional de Estadística, que vén de publicar recentemente a Estadística de Bibliotecas, correspondente ao ano 2016, cuns indicadores que na última década van reflexando os efectos dos recortes orzamentarios, ao mesmo tempo que tamén poñen de manifesto a función xa imprescindible que estas institucións cumpren na nosa sociedade, achegando localmente servicios culturais a toda a poboación. Ao igual que acontece con outros centros culturais, como poden ser os museos, as bibliotecas e o seu persoal teñen unha importancia social e cultural trascendental para o desenvolvemento da nosa poboación, sobre todo naqueles concellos máis pequenos, que son a maioría dos que temos na nosa provincia, xa que de xeito xeral adoitan a contar con menos servicios culturais. Os datos que ofrece precisamente o Instituto Nacional de Estadística son de novo demoledores para Galicia e, polo tanto, tamén para a nosa provincia, xa que amosan un claro descenso no número de bibliotecas existentes, pero tamén no persoal destinado a atendelas. E mantense así unha tendencia negativa iniciada hai casi unha década e coincidindo, polo tanto, coa entrada do señor Feijóo na Xunta de Galicia. Ademais do número de traballadores e de bibliotecas, descenden tamén os indicadores de utilización das mesmas, é dicir,
o número de usuarios e usuarias, de visitas en sala e de préstamos. Sen ningún lugar a dúbidas, un dos datos que máis nos chama a atención é o do número total de bibliotecas que existen en Galicia, tamén cunha tendencia negativa na última década. E se facemos unha análise polo servicio prestado e non só polo volumen de bibliotecas existente, a visión resulta cando menos dramática, xa que só 115 en total en toda Galicia abren máis de 40 horas á semana. A segunda institución a que me vou a referir é o Consello da Cultura Galega, que nun informe recente alertaba de que a situación de moitas bibliotecas, especialmente as de xestión municipal, é mellorable, principalmente pola carencia de persoal, unha carencia que se agrava nos concellos máis pequenos, nos que se poden atopar mesmo bibliotecas sen persoal. A pesar de todo isto, e a pesar do descenso, o número de usuarios e usuarias das bibliotecas segue a ser importantísimo e contabilízanse case 1 millón de persoas no ano 2016, que fixeron un total de máis de 8 millóns de visitas en sala, sumando case 2,7 millóns de préstamos de libros. A situación de algunhas bibliotecas, ou da maioría, é mellorable, especialmente, como digo, as de xestión municipal e de xeito singular as de concellos pequenos que, sen dúbida, por si mesmos os concellos non poden atendelas. Asegura ese informe que a Xunta de Galicia debería afrontar esta situación e impulsar unha política interinstitucional e non reducir a súa actuación a mera tramitación de subvencións. Isto, como lles digo, non é cousa nosa, é algo que nos di e afirma o Consello da Cultura Galega. Pero, ademais deses datos relativos ás bibliotecas, tamén o Consello da Cultura Galega dille ao Goberno da Xunta de Galicia, a través da análise que fai do sector cultural, que a diminución nos orzamentos en materia de cultura aplicados desde o ano 2009 ata hoxe aconsella unha revisión das políticas públicas que contemplen incrementos coa finalidade de contribuir á recuperación do sector. E, ademais, suxire cifras concretas. Din que un obxectivo realista sería pasar do 0,65% da actualidade a 1% do gasto público da Xunta de Galicia, consolidado nos próximos 4 anos e a 1,5% nun prazo de 10 anos. Nese mesmo documento sinalan que os recortes no gasto público en cultura por parte da Xunta son demasiado agresivos para un ámbito social que é de protección preferente. O texto, igualmente, fai tamén fincapé na necesidade de implementar políticas culturais de natureza interinstitucional, pensando precisamente nunha mellor cooperación e dotación de servicios para os concellos máis pequenos, evitando ao mesmo tempo as duplicidades e competencias improductivas. Chama poderosamente a atención tamén sobre a pouca presencia da cultura galega no espacio digital e fai unha recomendación á Xunta para que reforce as políticas públicas destinadas a potenciar o tecido de medios de comunicación e plataformas de cultura en lingua galega. No que respecta ao patrimonio, subliña a existencia dunha sociedade civil activa, moi ben organizada, que desenvolve moitas actividades arredor da defensa do patrimonio, pero ao mesmo tempo alerta que a Xunta ten dificultades para xestionar os expedientes e as peticións relacionadas coa Lei do Patrimonio e conta con poucos recursos. Para concluir, que unha das principais eivas do sector radica na ausencia de políticas globais. Critícase tamén a dificultade de acceso á información patrimonial e pídese que se facilite o acceso público en liña aos bens culturais inventariados pola Administración autonómica. Eu non vou alongar moito máis esta primeira intervención, xa que coido que cos datos que acabo de dar, entre outros sobradamente coñecidos xa por todos, pois, sobre todo, esa demanda de incrementar o orzamento da Xunta de Galicia que se adica á cultura, coa finalidade de coordinar e integrar máis as políticas culturais nas diferentes administracións e poder mellorar así a presenza da cultura galega no exterior, ademais de asumir os retos da digitalización, ademais desa petición que faríamos tamén de reforzo das bibliotecas públicas municipais, estes argumentos deberían de ser suficientes para apoiar a nosa proposta de acordo para instar a Xunta de Galicia que en materias como a normalización lingüística, bibliotecas, fomento da cultura, edición de libros en galego e mesmo cooperación ao desenvolvemento, entre outras áreas, se recuperen, como mínimo, os niveis de investimento das anualidades
2008 e 2009. Moitas gracias. Si coincidimos na parte expositiva e tamén na parte resolutiva con esta moción. Fálase de varias materias como a normación lingüística, as bibliotecas, o fomento da lectura, a edición de libros en galego. Isto, desde logo que veu disminuindo efectivamente nos últimos anos. Disminuiu o apoio á promoción e edición do libro en galego, disminuiu o apoio á promoción da lectura, disminuiu o apoio á promoción, á produción e edición do libro en galego, disminuiu o apoio ás industrias culturais. É un grave dano que se lle está facendo ao país en sí, á súa cultura e aos seus referentes, como neste caso tamén o idioma. Vemos que ano tras ano síguense perdendo rapaces galegofalantes. Eso, desde logo, que é fruto da desidia do Partido Popular, ese que tamén sabe xestionar po que lle interesa, efectivamente. Si, aquí na moción fálase tamén recuperar os niveis de investimento das anualidades 2008 e 2009. Efectivamente, cando o Partido Popular non estaba no goberno da Xunta. Cando o Partido Popular non estaba no goberno da Xunta era cando aumentaba o apoio e a promoción á edición do libro en galego, cando aumentaba o apoio á promoción da lectura, cando aumentaba o apoio á promoción e produción e edición de libros en galegos e cando aumentaba o apoio ás industrias culturais do país, un sector que foi referente e que o Partido Popular pouco a pouco vai minando. Por esta primeira intervención, nada máis, anunciar o noso voto favorable. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bos días, gracias a todos. Bueno, nós non podemos compartir ningún motivo da moción nin o que se dice na exposición de motivos, porque esta é unha moción oportunista. O Partido Socialista trae pleno esta moción con a ocasión de que onte tivo lugar o Día Internacional do Libro, non porque lle preocupe a situación das bibliotecas en Galicia. A situación das bibliotecas en Galicia é igual que a situación das bibliotecas en toda España, salvo en 3 comunidades autónomas onde aumentou o número de bibliotecas nos últimos anos, a tendencia é a baixa. E digo en todas as autonomías, salvo 3 comunidades autónomas que son Madrid, que aumentou en 18 bibliotecas máis, Cataluña, 9 máis, e o País Vasco. Salvo esas 3 comunidades autónomas, todas perderon como perdeu Galicia nos últimos anos. Pero non é unha tendencia, como din por parte do BNG e por parte dos socialistas que se iniciaron no ano 2009. Aí están confundidos. Onde buscaron os datos que aportaron para a moción, tamén figuran os datos que eu lles vou a indicar. A tendencia iniciouse no ano 2000. Foi a partir do ano 2000, ata aquí, cando empezou a descender masivamente cada ano o número de bibliotecas a nivel nacional, ademais, na nosa comunidade autónoma. No ano 1996 había 480 bibliotecas en Galicia. No ano 2000 tivemos algunha máis, 685, e dende entón, ata o ano 2016, foi baixando o número de bibliotecas ata as 486 que temos no día de hoxe. Temos 6 bibliotecas máis que tiñamos no ano 1996. Chama a atención que sexa a Deputación Provincial de Lugo a que alerte dun problema do que a meirande parte dos responsables somos os propios concellos, porque a meirande parte das bibliotecas que hai en Galicia son de titularidade municipal, non da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia solamente é titular de 6 bibliotecas centrais, territoriais, pero o resto das bibliotecas, a maioría, están nos propios concellos. E sendo esta unha institución de corte municipalista, que tamén ten entre as súas obrigas a de axudar aos concellos e colaborar cos concellos, chama a atención que ora veñan advertindo dun problema que se dá en todos e cada un dos concellos, porque fomos precisamente os concellos, como digo, os que fomos perdendo esas bibliotecas. En Galicia podemos dicir que estamos na media. Si é certo que se perden bibliotecas como se perden en toda España, salvo nesas 3 comunidades autónomas que enumeramos, pero
estamos na media, é dicir, non ocorre aquí o que ocorre como noutras comunidades autónomas, como é a Comunidade Valenciana, Castela-A Mancha e Canarias, que perderon de 35 ata 14 bibliotecas dende o ano 2014 ata o ano 2016. E hai outra cuestión. Vostedes enumeran na súa exposición de motivos que temos casi 1 millón de usuarios de bibliotecas. Bueno, as cousas non estarán tan mal cando hai casi 1 millón de usuarios, e esa sí que é unha cifra recoñecida a nivel nacional, que o número de usuarios de bibliotecas en Galicia é importante e é destacado, a pesar de que, insisto, se perden bibliotecas como se perden en toda España. É chamativo como vostedes manipulan estes datos, segundo lles interesan, porque, claro, primeiro dicen que é unha tendencia que se inicia dentro do bipartito. Non é certo. O goberno bipartito tamén tivo que asumir a pérdida de bibliotecas durante os 4 anos no que gobernou. E, en segundo lugar, ustedes tamén deberán enumerar unha cuestión consistente na aportación de fondos. Galicia, no ano 2016, foi a segunda comunidade autónoma de España, seguida de Murcia, que máis fondos aumentou con un 20% as bibliotecas. En resumen, para esta primeira intervención, entendemos que non se pode culpar a un goberno autonómico da reducción do número de bibliotecas cando estas dependen dos concellos e, en segundo lugar, ningunha biblioteca municipal vai pechar por causas alleas a propia economía municipal. Pechará por falta de recursos dos propios concellos, pero porque a Xunta de Galicia ou o Goberno Autonómico deixe de aportar recursos para a compra de libros ou para a compra de material, non pecha ningunha biblioteca. E hai outro dato que vostede deberá ter en conta, xa que presumen de estar moito en contacto coa realidade. Vostedes queren saber por que van abaixo as bibliotecas e se venden cada vez menos libros? Pois mire, cada vez pasa iso porque Internet e o uso das novas tecnoloxías están esgotando a capacidade tanto das bibliotecas como dos libreiros. E se non, vai a preguntarlle a un ou dous libreiros a ver por que vende menos libros e lle dirá isto que lle estou dicindo eu. Internet e o uso das novas tecnoloxías fai que se compren moitos menos libros nas librerías e que se usen moito menos as bibliotecas. Nada máis por esta primeira intervención. 3 minutos a vocera do Goberno. Ben, vostede ven co discurso aprendido, leu a moción e non atendeu ao que eu lle contei, porque, dende logo, a miña primeira intervención foi un poquinho máis amplia e fixo referencia a algunhas cuestións que non viñan reflexadas na moción, aparte de coller a parte polo todo. Nós non só nos referíamos ás bibliotecas como puntos de lectura ou recollida de libros ou outros documentos en préstamo, senón como realmente os centros que son centros sociais, e vostede deberá sabelo ben no seu concello. Ademais, non llo dicimos nós. Mire, eu facíalle precisamente referencia a ese informe do Consello da Cultura Galega, no que a Xunta de Galicia, a través dun convenio, encarga. Eu lamento, ademais, que vostedes non concorden con esa actitude do Goberno galego, que polo menos ten a inquietude de coñecer a realidade. Logo xa veremos se atallan ou non. Por iso nós traemos esta moción, para que fagan a dotación económica suficiente para correxir a situación. Iso é o que vostede non entendeu ou non quixo entender. Pero, mire, se un observa as gráficas que reflexan a evolución no orzamento da Xunta en materias ás que nós facemos referencia nesa moción, como normalización lingüística, bibliotecas, fomento da lectura, edición de libros en galego, ou mesmo esa cooperación ou desenvolvemento importante, entre outras áreas, pois vai atopar moitas semellanzas. Niveis máximos durante os anos 2008 e 2009 e un gran descenso despois do regreso do Partido Popular ao poder, coincidindo ademais cos peores anos da crise económica e das políticas de austeridade. E concretamente, dende o ano 2013, un incremento moi leve, insuficiente, para recuperar máis que unha parte moi pequena do investimento perdido neses ámbitos. Ustedes poden o contar como queiran, como mellor lles parezca, pero a realidade son os datos que lles vou a dar. E como soe decir a súa voceira, a señora Candia, o que é medible non é interpretable. Nos orzamentos do 2018 da Xunta de Galicia, os fondos para a normalización lingüística medran, pero a cifra total é pouco máis da terceira parte da que había no 2009. Algo semellante sucede coas tantas bibliotecas, arquivos e fomento da lectura, que levan medrando timidamente dende o ano 2014 e que este ano volven a facelo, pero aínda así se sitúan por debaixo da metade do nivel acadado no 2009.
O mesmo pasa coa chega do Goberno galego á cooperación. A cifra para o 2018 representa apenas un 43% da que había no 2009. Lonxe aínda, polo tanto, de chegar á metade do dedicado naquelas contas. E isto é importante dicilo, porque a través desa cooperación interinstitucional a que fai alusión o informe do Consello da Cultura Galega, precisamente se poderían dotar con millores medios e persoal as bibliotecas sin que tuveran que asumilo de xeito único os concellos. A isto tamén facía referencia na miña primeira intervención, pero vostede tal vez non quixo escoitalo. Podemos seguir falando. Os fondos destinados á promoción do libro de lectura e das axudas á edición do libro en galego tamén se reducen considerablemente. Tamén se reducen a asignación total para as feiras culturais, para as feiras do libro en Galicia, para as feiras internacionais do libro. E, ademais, é necesario destacar que a área de normalización lingüística da Xunta é a que máis orzamento perdeu dende a chegada de Feijóo, cunha cifra total un pouco máis da terceira parte da que había no 2009. Por todo isto, e sumándonos de algún xeito as reivindicacións que o Consello da Cultura Galega recolle nese informe e tamén outras administracións o teñen feito, como, por exemplo, a Real Academia Galega da Lingua, nos agardamos que apoien esta proposta. Nós non lle dicimos á Xunta de Galicia nin cando nin como teñen que facelo. O propio informe do Consello da Cultura Galega define esta tarefa perfectamente. Informe que, por certo, como xa lle dixen, nace fruto dun convenio coa Xunta de Galicia. Así que, como mínimo, agardamos que o atendan e se esforcen en cumplir as recomendacións, xa que a propia Consellería de Cultura o presenta como a folla de ruta a seguir daqui, desde este ano, a todo 2021. E tamén por ese motivo agardamos que apoien esta proposta. Gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Simplemente para decir que non debe ser unha excusa que a culpa da menor edición de libros sexa de internet, que é un dos problemas. Obviamente, aí podemos coincidir que é un dos problemas, pero por esa regla de 3, ao mellor tamén dicimos que vai menos xente aos museos, ou chegamos a decir, porque a través de internet podes ter un acceso virtual a un museo. Eu creo que haberá que conxugar as dúas cousas e haberá que conxugar a tecnoloxía para poñela a traballar, por decirlo así, en favor do galego. A mí o que me preocupa de todo isto, de todas as propostas que se fan nesta moción, a que máis me preocupa é o tema da normalización lingüística. Efectivamente, o fomento da lectura e edición de libros en galegos tenen que ver con que se normalice o noso idioma, pero o que é unha realidade que non podemos negar é que en normalización lingüística vamos cada vez marcha atrás. Este informe a respecto dos libros do Consello da Cultura, pero hai moitísimos informes a respecto da situación do galego e aí, desde logo, que vamos marcha atrás e non vemos ningunha intención por parte do Partido Popular de reverter esta situación. Nada máis, anunciar o noso voto favorable a esta proposta. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, moi brevemente. Bueno, a respecto da normalización lingüística, eu entendo que o BNG non comparta o modelo normativo que defende a actual Xunta e o Partido Popular, porque nosotros en materia de normalización lingüística sempre defendemos e sempre imos defender un modelo bilingüe que vostedes nunca toleraron nin van tolerar, pero esa non é a cuestión, simplemente debe ser unha puntualización. E respecto ao que manifestaba a compañeira, a señora García Porto, en algunhas partidas dice que se reducen, pero non dice a cantidade, a cuantía económica. Dixo vostede que para impulsar o libro de lectura que tamén se reduciran. Bueno, pois tamén se debe dicir a cantidade. A Secretaría Xeral de Cultura destinou ano pasado 1.700.000 euros para esa materia. Bueno, eu non sei se é máis ou menos que o que se destinaba noutra época, pero entendo que é unha cantidade importante se se aproveita ben, porque a mellor non é só unha cuestión de orzamento, senón de como se aproveite ese orzamento. E destinou tamén unhas cantidades importantes das que eu non teño a cifra para a dinamización da lectura tamén nas bibliotecas. Pero é que hai algo moi importante, que os que somos alcaldes e estamos aquí, sí que o sabemos. A Xunta de Galicia convoca axudas anualmente para concellos
para a mellora de coleccións bibliográficas en bibliotecas galegas. O ano pasado, 113 concellos de Galicia se beneficiaron destas axudas. E subvenciónase tamén anualmente a adquisición de novedades editoriais en lingua galega, das que o ano pasado tamén se beneficiaron 152 concellos. Polo tanto, eu digo que aquí que se fala de cifras e se fala do que se quere falar. Sería magnífico tamén que a Deputación de Lugo, pretendendo acusar aos concellos de que perdemos as bibliotecas e a Xunta de que provoca a pérdida das bibliotecas, que colaborara tamén de vez en cando con este tipo de axudas co resto dos concellos. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Sí, moi brevemente. Eu simplemente lles vou a ler algún titular. Non sei se vostedes fixeron atención nos últimos tempos. O Consello da Cultura Galega insta a Xunta de Galicia a incrementar o orzamento en cultura do 0,65 a 1% en 4 anos. O leve ascenso en lingua, libro e biblioteca séguese compensar o recorte dende o 2009. Galicia destina ás bibliotecas €1 menos por habitante que a media española. Galicia perdeu máis de 100 bibliotecas na última década. Bibliotecas, menos orzamento para cada vez máis público. Nos concellos pequenos danse todo tipo de situacións, mesmo bibliotecas sen persoal. O número de libros editados en galego cae ao seu nivel máis baixo dende o 1996. As editoriais galegas estarán na Feira do Libro de Boloña a pesar da falta de apoio da Xunta. Cada vez menos títulos, menos tiraxe, menos editoriais e menos axudas públicas para o libro galego. As editoriais reclaman a Xunta que non retire o apoio ao libro galego nas feiras internacionais. E así poderíamos seguir lendo durante un bon anaco. Eu simplemente lles vou a rematar xa con algún dato. Ano 2017. Datos de cultura da Deputación de Lugo, concello a concello, de subvencións, programas de promoción cultural, de artesanía, etc. Para contrastar eses datos dos que vostede presumía. 699 actividades para 515 colectivos ou concellos. Un total de 1.110.000 euros. Só con isto xa se supera o 1% porcentual que o Consello da Cultura Galega lle pide á Xunta de Galicia para que incremente o seu gasto. E aínda aquí faltaría programación propia, actividades para toda a provincia, exposicións, etc. etc. Por certo, os museos, aos que tamén se facía alusión, e vostede decía que as bibliotecas perden público por culpa da brecha digital, pois eu lle direi que nos museos da provincia de Lugo, e sin acceder demasiadas visitas, a través da internet se incrementa o número de visitantes, e así lles direi que do 2017 ao 2018 se incrementou en 8.000 visitas, e neste ano as dúas primeiras exposicións se asuman case 18.000 visitantes. Por cento, a execución da Deputación de Lugo do orzamento en cultura, e como dato curioso, é case do 100%. O Goberno central, e por darlle un dato, simplemente deixou sen executar o 82% do fomento cultural. Outro dato, ano 2018. Do orzamento total da Deputación de Lugo na área de cultura se repercute un 7,5%. Recoméndolle a vostedes que lle transmitan aos seus representantes na Xunta que tomen isto como exemplo e se poñan a traballar pola cultura do país, porque esta é a súa obriga. E das necesidades culturais de cada concello, mellor oportunidade que a través do plan único que lles ofrece a Deputación de Lugo, creo que non teñen outros concellos de Galicia. Moitas gracias. Debatida a moción, pasamos á votación. En votos a favor. Abstencións, votos en contra. Queda aprobada a moción. Quinto punto. Quinto, moción do Grupo Provincial do BNG para que a residencia de maiores de Sarria reciba as mesmas axudas que o resto de residencias construídas pola Deputación de Lugo por convenio cos concellos. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Antes de nada, e abusando un pouquiño dos 6 minutos que me presta o que me teño para a intervención, inda que xa se foran, expresar o apoio do BNG ás reivindicacións das traballadoras e traballadores que antes estuvo aquí, tanto os da propia Diputación como as compañeiras que están a reclamar unha solución para a súa selección no seu momento para traballar nas residencias da Diputación e que agora, ou de Suplusa, e que agora parece fallida. En todo caso, nós sempre nos alegramos que o conxunto de traballadoras e de traballadores reclamen os seus dereitos, tanto xerais, como poden ser reformas laborais, pensións, recortes sanitarios, etc., como cando se reclaman tamén reclamacións do seu propio posto de traballo, como é o caso que ten
igual de legitimidade, non? E que, de feito, van completamente unidas. Tamén manifestar, igual que manifestamos na reunión que tivemos ao respecto, que, bueno, que o rexeitamento da RPT foi para o BNG un pouco sorprendente, a verdad que non esperábamos que fora rexeitada, a nosa postura foi a mesma que foi o ano pasado, pero, en todo caso, a nosa disponibilidade dentro da modestia da nosa posición dentro do Pleno para, se algo podemos facer para desbloquear esta cuestión, pois, sin ningún tipo de dúbidas que poden contar, neste caso, co BNG. E deixando esa parte, que quería deixalo patente, ir ao asunto que nos trae, bueno, o asunto desta moción, non? En primeiro lugar, e quero dicirlo ao principio, porque pois sempre nos esquecemos, porque nos metemos en discusións sobre distintos aspectos do que son as residencias dos concellos, as residencias da Diputación, e olvidamos sempre algo que xa apuntábamos dentro do BNG no último pleno extraordinario, e é que se temos que falar de todo eso, se esta moción ten que vir aquí, se estamos continuamente discutindo sobre as mocións, sobre as residencias, é porque a Xunta non cumple co seu cometido de dar unha cobertura total e de calidade para os nosos maiores na provincia de Lugo. E xa que obriga a que a Diputación, a que os concellos teñan que meter moitos dos seus recursos que podían ir dirixidos a outras cuestións a dotarnos deste tipo de servizos e que teñamos que discutir, polo tanto, deste tipo de asuntos. Eu creo que sería, en calquer proposta que se faga, que sería procedente sempre exixir que a Xunta de Galicia se faga cargo das residencias, incluso as que construíu a propia Diputación e os concellos. Eu diría hasta regalárllelas, poñerles as chaves ali, mandarllas por correo certificado se fai falta, e que señen eles quen se fagan cargo delas, as xestionen e as incluyan na súa rede de servicios a persoas maiores que ten o noso país. Bien, como iso non acontece, pois vamos ter que seguir discutindo, ou non acontecerá, por desgraza, vamos ter que seguir discutindo deste tipo de asuntos. Esta moción ven a raíz de que hai unhas semanas anunciouse por parte do propio goberno da Diputación unhas axudas moi considerables para 6 residencias da provincia, axudas que creemos que non nos vamos a opoñer, por suposto, porque son necesarias, porque, evidentemente, ese tipo de servicios para un concello sería completamente inasumible. Pero, ao mesmo tempo, dende o BNG, vimos defendendo xa, dende hai tempo, toda esta legislatura, cando menos desde que eu estou aquí, digo, pola legislatura en sí mesma, non por outra cousa, que o reparto de cartos que ten a Diputación, o reparto orzamentario, mentres que non desaparecen estas arcaicas institucións, cando menos deben ser o máis obxectivos posibles e debe cubrir no mellor posible todo o que son as necesidades de todos e cada un dos concellos da provincia. Nese sentido, pois, dende os compañeiros do BNG de Sarria, manifestaban que eles consideraban que a súa residencia que tiña cando menos o mesmo dereito que tiña calquera das outras que iban a recibir estas axudas. Hai que ter en conta que esta residencia de maiores de Sarria é totalmente municipal, de feito foi remunicipalizada no seu día, ten unha xestión puramente municipal, como dicía, atende a todo tipo de usuarios, algo moi importante, creo lembrar, ainda que non é un que coñeza ao detalle o seu funcionamento, que ten 4 grados de dependencia entre os seus usuarios, atende a todos os grados de dependencia que poida haber, e ten un ámbito puramente comarcal, incluso non se discrimina polo feito de ser de Sarria ou ser de algún dos outros concellos da comarca, cousa que tamén me parece moi positivo e creo que nos ten que levar incluso a ser máis proclives e a aprobar este tipo de axudas para esta residencia. E máis, dende o BNG pensamos que a negar esta axuda á residencia de Sarria, con todas estas características que acabo de explicar, pois non sería moi entendible e penso que sería marxinar, neste caso, un concello tan importante para a provincia como é o de Sarria, e marxinar a unha residencia que está funcionando tan ben como funciona a residencia de Sarria e que merece, cando menos, o apoio desta institución. Presentou o Partido Popular unha emenda donde ven a dicir que se estende esta axuda a todas as residencias municipais, non? Bueno, isto sería, cando menos, un tanto perigoso, tal como está redactado, dado que moitas delas, logo pono entre paréntesis, xa quedarían excluídas, xa teñen acordos
coa propia Xunta de Galiza, co cal eu penso que xa non daría lugar, e logo podíamos aceptala no caso de que se engada aquelas de titularidade municipal e xestión pública, porque non ten moito sentido que tamén a Diputación poña cartos a residencias que non teñen nada que ver, que se están xestionando de forma completamente independente do Concello, da Diputación ou de quen sexa. En todo caso, se aceptan este matiz de que sean residencias de xestión pública e que non teñan acordos, por suposto, ca Xunta de Galiza, pois podríamos aceptala e sempre, insisto, á espera de que a Xunta reaccione e dunha vez empece a asumir as súas competencias con todas estas residencias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bos días a todos. Bueno, con respecto á moción presentada por o BNG, no que basicamente o que se solicita é que se reciba por parte da Residencia de Sarria as mesmas axudas que as construídas por a Deputación de Lugo, nós non podemos estar máis de acordo, lóxicamente. Ademais, celebramos ese cambio de actitude, porque isto mismo o solicitou o Partido Popular no ano 2012 e o BNG votou en contra. Pero como sabemos que unha cousa é predicar e outra dar trigo, pois non vamos a afondar neste asunto. En todo caso, a nosa emenda vai no sentido de que, lóxicamente, se poda ampliar este espírito de que todas as residencias de todos os concellos públicas e municipais desta provincia son iguais, en ese sentido deben recibir o mesmo tipo de axudas, por eso presentamos esta moción, en ese sentido, coa salvedade que vostede fala xa de aceptala sempre cando quede claro que a xestión debe ser pública, nós estamos de acordo nese posicionamento. É certo que hai concellos que nos últimos anos non recibiron axudos da Diputación e puderon optar no seu momento como única forma de viabilidade xestión indirecta ou mesmo unha xestión privatizada dos servizos, por o cual, no momento en que ou ben rematen esas xestións privadas ou ben haya un acordo de revocación das mesmas, se podan añadir a esta versión. Por lo tanto, nos apoyamos esta moción e, bueno, pois lle agradamos a súa intervención de tamén ter en conta a nosa emenda e simplemente decir, claro, que agardamos que isto non sea un brindis ao sol porque estamos falando dun tema que parece que está todo resolto. Tal como está a situación das residencias na provincia de Lugo, pois mire, vamos a ver en que remata tamén todo isto, porque está claro que existen dúas tramitacións, está claro que, por un lado, existe dous posicionamentos desta propia Deputación, un da Xunta de Goberno local e outra do propio Pleno, está claro que o Pleno ven de refrendar a xestión de Suplusa en este asunto, está claro que existen informes xurídicos contrapostos, está claro que estamos nun ámbito de prexudicialización de todo este tema que moito nos tememos que vai a retrasar todavía máis a apertura duns centros que en moitos casos tiñan que estar xa abertos e que en moitos casos, ademais, vai a conlevar unhas responsabilidades xurídicas que veremos a quen corresponden. En todo caso, xa digo, sin entrar máis neses matices, porque está claro que o descarrilamento do Partido Socialista nos ten conducido a esta situación nas residencias da provincia de Lugo, está claro que cando tiñamos que estar celebrando a posta en marcha de diversas residencias nesta provincia, as que non lles falta nada, por non falta nin o persoal que está seleccionado e elexido dentro do ano 2015, pois, lóxicamente, esta é a situación na que estamos. Nos agardamos que o Partido Socialista, xa que parece que se enmenda a sí mesmo e xa que parece que agora enmenda o seu posicionamento do ano 10 en canto aos convenios que firmou cos concellos, agora sí sea sensible a esta situación e que busque esa obxectividade no trato en todas as residencias desta provincia. 6 minutos o vocero do PSOE. Bueno, en primeiro lugar, se mo permite, xa que falamos da comarca de Sarria, concretamente o Concello de Sarria, quixera, señor presidente, ter un recoñecemento a Luís López Losada, que foi concelleiro tanto do Concello de Sarria como do Inzo, que tristemente faleceu onte de maneira repentina. Máis aló da súa ideoloxía, das súas ideas, pois sempre defendeu os intereses dos veciños tanto de Sarria como do Incio como de toda a comarca. Dito isto, quixera comezar tamén dicindo que, inda que se lle entregou tarde, hai unha emenda de sustitución que o Partido Socialista
presentou e aclararlle ao señor García que, como suele ser habitual, nada vai con el, non tivo nada que ver na xestión das residencias nos últimos anos, non foi alcalde tampouco do Concello de Sarria, nada ten que ver con el nunca. Pero, bueno, dito isto, volvendo ao realmente importante que é esta cuestión vinculada ca residencias, eu tamén quixera facer, nun primeiro momento, unha serie de precisións que despois conlevan ou determinan esa emenda de sustitución que plantexa o Grupo Provincial Socialista. E quixera comenzar facendo a precisión, porque teño a sensación de que se están a mezclar churras con merinas, de deixar claro que a Deputación de Lugo non financia residencias, o que financia son as prazas desas residencias e desas persoas que queren acceder a esas residencias. Pode parecer semellante, pero non é o mismo. Non desnaturalicemos o que realmente importa nesta provincia e polo que se está a preocupar este Goberno provincial, que lle son as persoas. Ademais, afirman vostedes que o Bloque Nacionalista Galego é un referente para propoñer medidas que limiten a discriminación dos concellos con respecto a outros. Bueno, creo que a discriminación, demostrar esas limitacións que vostedes queren poñer, se demostra vindo aos plenos, e non estando neles como pasou outro día. Iso é o que nos fai pensar que esta moción é un tanto discriminatoria tamén, porque se outro día non vimos o pleno, será que o mellor lle tenen que explicar esos alcaldes desos concellos porque non o fixo. É tamén un pouco oportunista. Ademais, tamén saben de sobra como a nós que o problema da residencia de Sarria non deriva do custo das prazas, que está perfectamente coberto, senón da pésima xestión que levou a cabo o Partido Popular do señor García cando era alcalde, no estado de bancarrota no que deixou cando marcharon. E tamén saben que cando a Deputación de Lugo se lle pediu axuda estivo á altura. Pero non para subvencionar prazas, senón para garantir con 237.000 euros o pago de nóminas dos preto de 50 traballadores profesionais que ali traballan, para condicionar as instalacións, adquirir maquinaria, mobiliario ou incluso material básico. Tamén falan vostedes que lles parece lóxico que todas as residencias de propiedade municipal reciban esta axuda. Pero pode que ao Goberno provincial tamén nos pareza lóxico que todo chegue ao seu debido tempo e que análise suficiente para non cometer erros. E iso tamén pasa por respetar aqueles concellos que xa teñen aprobados os convenios marco por dispoñer de residencias financiadas ou construídas pola Diputación de Lugo. Parece logo, xa despois do dito, bastante lóxico que unha vez postas en marcha esas primeiras residencias da rede provincial, sexa necesario avaliar no marco do equilibrio de estabilidade orzamentaria existente na Deputación de Lugo nese intre a idoneidade de financiar as prazas nas residencias de maiores de Sarria, como tamén parece bastante lóxico que a Xunta de Galicia colabore co Concello de Sarria mediante o concerto de prazas para persoas dependentes e válidas na súa residencia de maiores no marco das súas competencias en materia de servicios sociais, algo que sempre lle negou o Concello de Sarria á Xunta de Galicia. Cerdo Benega. A ver, dentro da brevedade que creo, ou índonos ao concreto que estamos tendo nesta moción, que é de agradecer, quería dar exemplo deso, ademais, non? Bueno, decía na emenda que presentaba o Partido Popular que sí concordo plenamente na última parte, donde se fala da propia autonomía municipal, por suposto, lóxicamente. Se un concello quere que se lle axude, que se subvencione as plazas que hai na súa residencia, por suposto que terá que estar de acordo o concello, terá que non só estar de acordo, senón terá que solicitarles o CAI de Queixón e xa se presupón, por así decirlo, non? Ben, o que dicían do ano 2012 é que a situación non ten nada que ver, que estamos tratando agora. Agora estamos tratando de que se vai subvencionar un grupo de residencias e vai ir en aumento, ademais, según pasen os anos, polo que se percibe, según vayan abrindo outras novas residencias. O sea, a situación non ten nada que ver ca do ano 2012. Non sei que pasou no ano 2012, porque, evidentemente, eu non estaba neste momento aquí, pero é que non ten nada que ver co que estamos falando agora no ano 2018. Como que se fora a postura igual, como se fora a mesma situación, eso non ten nada que ver. É dicir, todos aquí poderíamos cambiar de criterio, que non é o caso. Non é o caso. Pero tampouco pasa nada porque do 12 ao 18 van 6 anos, que en 6 anos mudan as circunstancias, e isto van a unha posición política distinta, que insisto que non é o caso. Non ten nada que ver a situación que hai neste momento que había no ano 2012. Absolutamente nada que ver. E si me preocupa, en certa medida, o que falábamos de que, se ao final se aproba esta moción, que seña un brindis ao sol, como outras moitas mocións que aquí se aproban e logo non se cumplen. Pero, de todas formas, nós temos dito aquí xa máis veces que as mocións que trae o Benegas
son mocións de carácter político, son declaracións de intencións normalmente, e en todo caso, se non se cumpre, pois quen non o faga terá que dar explicacións ás veciñas e veciños afectados polo incumprimento desa moción, logo poderán escoitarnos ou non. Iso xa depende dos veciños e das veciñas. Pero, por lo menos, nós intentaremos que, en caso de que non se cumpla, pois que se digan as explicacións oportunas. E logo, pois, en canto a moción do Partido Socialista, eu recoñezo que non a vin hasta agora mesmo, que lle botei un ollo, igual que me pasaron a do Partido Popular, non tiña a do Partido Socialista. Evidentemente, nunca poderíamos aceptarla como sustitución, inda que sí, por exemplo, os 2 últimos puntos podían ser de engádada perfectamente, pero xa eu creo que quedou perfectamente incluído na miña exposición de que todo isto é sempre cando é debido a que a Xunta non cumple ca súa obrigación, co cal instar a que a Xunta cumpra ca súa obrigación por non teria ningún problema. O que non podemos é aceptar o primeiro punto, xa non lembro moi ben que poñe, porque era se había estabilidade orzamentaria, non sei que. Bueno, é que se pode aplicar a calquer proposta non garantiza absolutamente nada, para nada garantiza que eso poida facerse no futuro hipotético unha vez que se remate con non sei cantos convenios que hai pendentes. Non, eso é marear a perdiz, intentar disculpar, non sei se un voto negativo ou cal vai ser o voto, pero non ten nada que ver co sentido desta moción. Co cal, se quere engadir os 2 últimos puntos, non temos ningún problema en engadilos, pero, desde logo, o primeiro punto non podemos aceptarlo e seguimos ca moción para adiante. No, perdón, do PP. Perdón. PP. Sí, bueno, eu escoitando a intervención do representante do Partido Socialista que preguntaba onde estaba o alcalde ou onde estaba o goberno municipal de Sarria desde o ano 7-11, eu preguntaríalle onde estaba vostede. Que tipo de traslado de información lle deron, que é moi raquítica polo que vemos, e que sabe vostede da residencia de Sarria, que polo que vemos é nada. Mire, a residencia de Sarria, para empezar, ven dunha fundación privada, que era un patronato. E a residencia de Sarria, o Partido Socialista e o BNG, pero con alcalde socialista, decidiu a súa municipalización pública. Non só iso, senón que sen ningún tipo de estudio de viabilidade económica que fixo que desde o primeiro momento fora unha residencia un centro absolutamente deficitario que, bueno, dados os servicios que presta, se pode ou non asumir e é outro debate que aquí non corresponde. Pero, en todo caso, sabe que fixo o Partido Socialista cando o Partido Popular no goberno instou a que o Concello de Sarria chegara a un acordo coa Xunta de Galicia e integrar a residencia de Sarria dentro da rede pública de residencias da Xunta de Galicia, que, por certo, a Xunta de Galicia estaba de acordo? Votar en contra. E non o permitiron. Foron vostedes, señor Rivera, foron vostedes. Vostede non sabe nada porque vostede ven e fala por falar. Botelle a culpa a Xunta e a Feijóo, que é o que fan sempre, sin ningún tipo de estudio da situación nin do caso concreto. Foron vostedes os que votaron en contra da colaboración da Xunta de Galicia neses 4 anos. Foron vostedes os que non deron un solo euro de axuda á residencia de Sarria durante 4 anos. E agora teñenos que dar porque perderon a maioría no goberno. Esas son as cousas da vida, pero que coñecemos todos os sarrianos. Por lo tanto, máis que preguntar onde estamos outros, pregúntese vostede onde están os socialistas. Se agora van a presentar unha moción de sustitución e pretenden tratar a residencia de ancianos de Sarria como unha residencia de segunda en un concello no que non van a ter tipo de axudas que van a ter noutros puntos da provincia, dígano claro, e caigalle esa cara de vergonza de paso. Non sei que opinará a súa compañeira, a alcaldesa de Sarria, pero o que está claro é que están marcando, dentro do despropósito xeral no que teñen marcada a situación das residencias da provincia, están facendo un despropósito máis, que é definir 2 tipos de modelos das residencias públicas municipais dentro desta provincia. A unhas anuncian axudas e subvencións, a outras non. A unhas anuncian que vai haber convenios cos concellos, a outras non. Parece que a de Sarria non é a súa prioridade. Bueno, pois o explicarán en Sarria. Agardo que se teñan que retirar a súa propia moción e aceptar esta proposta, porque vai ser moi difícil que o den xustificado en Sarria. 3 minutos o vocero do PSOE. Señor García, pode que teña razón, o mellor daquel momento non estaba, pero solo ser unha persona que me adoito documentar. Voulle transcribir directamente un parágrafo dun informe de secretaría, porque podería dar para un pleno, que supoño que vostede coñece, que fai referencia ao ano 2014, creo que vostede era alcalde, e di literalmente, por se acaso non o coñece,
Nese ano 2014, a interventora emite un informe separado para ingresos e outro para gastos. Transcríbense ambos. É inútil facer un resumo mellor e ler os informes. Volvo a repetir que a gravidade dos feitos é alarmante, xa que non hai que esquecer que estamos a falar de recursos e gastos públicos, o que a entender deste informante xa é inadmisible dende o punto de vista administrativo, e que se tiña constancia destas irregularidades e non se fixo nada para evitalas. Ao contrario, seguíronse cometendo. Grandísima xestión do que falou anteriormente. Por eso, adoito documentarme. Dígolle máis, señor García. Tamén maravillosa a emenda de sustitución que plantea ou de engádega que plantea o Partido Popular. O pasado pleno defenden un modelo de xestión das residencias de Suplusa e agora se preocupan por la autonomía local de los concellos. Ahora se preocupan ustedes por a autonomía local dos concellos. Non lles importa o máis mínimo. Van bailando en función do seu interese. En este momento interésalle. E interésalle facer esta emenda e o mellor tapar a súa pésima xestión. E dígolle máis. Cando vostede deixou a residencia, aló por ano 2015, a situación era de absoluta bancarrota. Non había nin para comprar sábanas nin toallas, se sabe como a min, perfectamente como a min. E acabolle de reproducir o que dixo o informe dun secretario dunha institución como é o do Concello de Sarria. E contra iso non se pode decir. E vostede minte, podía apuntarse ao programa Buxiganga, xa que vostede de teatro aficionado, porque é un grandísimo actor. Pero aquí vostede ten que ser político a asumir responsabilidades. E daqueles barros estos lodos, de sus barros estos lodos. E témolo que ver agora. E a Diputación, cando tivo que vir o rescate dunha situación moi dura que estaba a vivir esa residencia, acudiu. E podolle dicir máis, que vostede non fixo nada, pero non o fixo só vostede, tampouco o fixo o Partido Popular na Xunta, diga a verdade, porque no anterior goberno socialista, con Claudio Garrido, concursouse o concerto de prazas da Xunta de Galicia. Sabes cantos lle deron a residencia? 0 prazas. 0 prazas. Eso sí, preferiron concertar que as residencias privadas, que como a vostedes lles funciona mellor a cousa. E por eso digo que os únicos que están á altura nesta circunstancia son a Diputación e o Concello. Non veña despois dicindo, escorrindo bulto, que eu non teño nada que ver, como lle dicía na primeira intervención, parece que vostede non ten nada que ver. Entendo que lle interese facer un discurso botando balos fora e o daquelas non teña que ver. Pero a realidade é que a Deputación tuvo que poñer 237.000 euros para asumir o coste dunha deficiente e pésima xestión que fixo o Partido Popular, sobre todo cando vostede era alcalde. E iso hai que decirlle aos veciños, porque parece que ás veces decimos as cousas como non son. E a realidade é esa, 237.000 euros que tivo que poñer a Diputación de Lugo para cubrir a pésima xestión que fixo vostede, directamente vostede. E non o digo eu, que o di un informe de Secretaría claro e conciso. Que a ver como acaba. Un minuto para rematar. Sí, moi rapidamente. Bueno, nós nos vamos meter nesa discusión local que están a manter neste caso o Partido Socialista e o Partido Popular, unha cousa local de Sarria, que eu creo que aquí non ven ao caso. Aquí o que ven ao caso é se vai apoiar que a residencia de Sarria teña ou non unha axuda nas súas plazas, nas plazas de residencia de Sarria, teña ou non unha axuda da Diputación de Lugo, nada máis. Quen vote a favor estará a favor de Cateña, quen vote en contra estará en contra de Cateña. Dúas puntualizacións máis. Acusouse, xa non sei cal dos dous foi, de que era unha proposta oportunista. Home, non sei se é ou non, pero aquí eu supoño que as propostas terán vir cando os temas están de actualidade e cando é o momento para presentalos. Nós donde BNG pensamos que é o momento de presentalo, por iso atraemos. Se poden darlle o cualificativo da oportunista, pois non pasa nada, que llo digan. É igual, en todo caso, insisto unha vez máis que a xente de Sarria, as persoas de Sarria valorarán se o son ou non. E por último, que me esquecín na intervención anterior, home, no BNG, evidentemente, como en todos os colectivos, podemos ter as nosas discrepancias e tomamos as nosas decisións. Señan cales señan, gusten ou non gusten, é o problema de cada organización allí ao BNG, se gusta ou non gusta unha decisión política, pero que non vou aceptar é que neste caso, nesta Diputación de Lugo, ninguén do Partido Socialista nos dé leccións de como se xestiona a discrepancia interna dentro dun grupo político. Penso que son os menos indicados, neste caso concreto, falo da Diputación de Lugo, para dar leccións de como se trata a xente que poida discrepar ou non pode discrepar ou cal é a relación que hai entre os distintos diputados do grupo. En todo caso, nós as nosas discrepancias solucionábolas, eu creo que correctamente, tomando decisións que van ser compartidas ou non, e xa está, e punto. Insisto, xa cada un valorará esas decisións son correctas ou non. Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Creo que acepta... Señor Presidente, unha aclaración. Non ten a palabra. Eu quería saber para a votación se a emenda
Eu vou preguntalo eu. Disculpe, señor presidente. Non sei se aceptan a emenda do Partido Popular. Aceptábamos a emenda do Partido Popular co matiz este de que cando pon todos os centros de titularidade municipal é xestión pública, porque senón non teria sentido. Creo que o expliquei xa na primeira intervención. Se aceptan engadir eso, pois non hai problema. E a do Partido Socialista non a aceptan? Se quere engadir os dous últimos puntos, vamos. Entón pasamos á votación. Señor presidente, a min queda má dúda que lle iba a plantear, é que se esa aceptación da emenda do PP incluye residencias como podan ser Samos, Palas de Rei, etc. O sea, incluyense todas as residencias da provincia de Lugo, entendo eu. É así? Gracias. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Creo que o que acaban de facer, a verdade que acaban de condenar a Diputación por suposto ilimitado. Eso creo que son conscientes, non? E aparte que, bueno, no Partido Popular porque non teñen dar lección ninguna, pero ninguna de residencias, porque teñen 4 na provincia de Lugo que están cerradas. E algunha leva máis tempo feita que as nosas. Non ten que dar lección ninguna. Ninguna. Bueno, queda este punto. Sexto, moción do Grupo Provincial Popular, perdón, do Grupo Nacionalista Galego para que as galegas e galegos poden ter unhas pensións dignas. 6 minutos, votos do BNG. Leo textualmente. Os poderes públicos garantirán, mediante pensións adecuadas e periódicamente actualizadas, a suficiencia económica aos cidadáns durante a terceira idade. Isto non é algo que dixéramos no BNG, non é algo que dixera este voceiro, é o artigo... A ver, acabamos. Decía que isto non é algo que diga o voceiro do BNG, non é algo que diga o propio BNG, senón que é o artigo 50 da Constitución Española, non? Esa que está tan de moda usar para darlle na cabeza a aqueles que discrepan, pois nesa mesma Constitución tamén dice que os poderes públicos garantirán non só a suficiencia económica, senón a periódica actualización das pensións da xente maior. Tamén dice no seu artigo 149, perdón, que o Estado ten competencia exclusiva, entre outras materias, no punto 7, na legislación laboral, e no punto 17, na legislación básica e réxime económico da Seguridade Social. Isto significa, ou desmonta, unha das grandes mentiras a que, por moito repetir, están intentando convencer o conxunto da cidadanía, que é que as pensións non poden actualizarse, as pensións non poden subir, porque o número de cotizantes baixa, porque a Caixa de Pensións ingresa menos cartos. Quen ten que garantir que haxa os recursos suficientes para que haxa unhas pensións dignas, quen ten que garantir que haxa uns recursos suficientes para actualizar as pensións ano a ano, non son as cotizacións dos traballadores, non son as comunidades autónomas, nin son os concellos, nin son as diputacións. É o Estado. É o porque pon a propia Constitución Española. E pono de forma clarísima que ten que garantir as pensións dignas e unhas pensións actualizadas ano a ano. Outra das grandes mentiras tamén, ou das grandes confusións que intenta sementar entre a poboación é diferenciar os recortes en sanidade, os recortes en educación e os recortes no sistema público de pensións. É exactamente o mesmo. Cando se recorta en educación, recórtase única e exclusivamente para mandar un montón de cartos, un montón de diñeiro cara ás empresas de ensino privado. Cando se recorta na sanidade, eu estou convencido que ningún de ustedes se levanta pola mañá que a idea de que vamos recortar hoxe na sanidade, que vamos recortar hoxe na educación. Estou convencido que non é así. De feito, teño claro que a maioría de ustedes estudiaron na educación pública e cando van ao médico van á sanidade pública, porque entre outras cousas é moitísimo mellor que a privada. Non. Cando recortan neses sectores fano única exclusivamente para que as empresas privadas que se dedican á sanidade ganen máis cartos a conta de empeorar, por suposto, os servicios tanto sanitarios como educativos segundo caso. Pois o tema das pensións é exactamente o mesmo.
Cando se fan recortes na cuantía das pensións que se levan facendo desde hai 20 anos. Cando se impide que estas se actualicen de forma mecánica según o IPC cada ano, o único que está facendo é intentando que as grandes empresas financeiras, que a banca, incremente os seus beneficios, que os seus accionistas ganen máis cartos e sempre a conta de que os nosos xubilados teñan unhas moi peores pensións. A segunda mentira que se intenta infundir no conxunto das traballadoras e dos traballadores, que as pensións, o recorte nas pensións é algo que está xustificado, mentres que na sanidade ou no ensino non é así. É exactamente o mesmo, é parte da mesma política, desviar diñeiro público cara aos petos das empresas privadas. Bueno, analizando todo iso, chegas á conclusión, non hai outra conclusión posible, que a única forma de poder garantir que haxa unhas pensións dignas no futuro é cambiar de xeito radical toda a política laboral e, por tanto, derogar todas e cada unha das reformas que foi habendo, que se foron producindo ao longo dos anos. Fago un breve resumo para que quede un pouco constancia do que aquí cambiou os dereitos das traballadoras e dos traballadores nos últimos anos. O tema empezou no ano 84, sendo o presidente Felipe González, onde se aprobou a primeira reforma laboral, onde se introduciu a temporalidade nas empresas, cuestión que hasta ese momento non se podía contratar a unha persoa se non era de forma temporal, se non tiña causa xustificada. Un ano despois, no 85, faise a primeira reforma das pensións, tamén con o goberno de Felipe González, onde se pasa de 2 anos a 8 para calcular a cuantía da pensión. Do mesmo xeito, pásase de ter 10 anos cotizados, pásase a 15 para ter dereito a unha pensión contributiva. No ano 94, tamén co PSOE seguindo no poder, métese unha reforma laboral onde se flexibiliza as condicións laborais dentro do seo da empresa. É dicir, un traballador que ten unhas certas condicións pódense a partir dese momento cambiar inda que siga no seu posto de traballo. E faise unha cousa moi importante que foi o famoso Pacto de Toledo, onde desaparece a obriga do Estado de financiar a Caixa das Pensións e queda esa Caixa das Pensións en exclusivamente ligada aos ingresos que veñan pola vía das cotizacións dos traballadores e traballadoras. Naquel momento pasou desapercibido porque estábamos nun momento de bonanza económica e a Caixa estaba saneada, por así decirlo, ingresábase máis diñeiro que se gastaba, entón o tema pasou desapercibido. Pero ten unha importancia capital, porque aí é onde cambia quen financiará as pensións, de ter que ser o Estado que non garantice, pasa a dicirse que teñen que ser as propias cotizacións dos traballadores e traballadoras que ten que garantir esas pensións. No ano 97, xa con Aznar no goberno, aproveita ese Pacto de Toledo e fai outra reforma das pensións demoledora, onde xa se pasa de 8 a 15 anos para o cálculo da pensión e baixase a pensión a todos aqueles que non teñan os 25 anos cotizados. Sigue o proceso, reforma laboral, reforma das pensións de xeito continuado, e no ano 2010, xa con Zapatero no poder, ven unha outra reforma laboral onde se facilita o despido e se abarata ese despedimento. 3 reformas. Modifícase, temporalízase, precarízase a entrada, cámbiase as condicións dos que están dentro e, por último, o último paso, flexibilízase a saída, flexibilízase o despedimento. No ano 2011, un ano despois, como sempre, reforma laboral, reforma das pensións, ven a reforma das pensións de Zapatero tamén, donde xa se meten 25 anos xa de xeito directo para calcular a pensión e subes a idade de xubilación aos 67 anos e, se non tes 37 anos cotizados, pois non terás a pensión máxima, non? Que foi, posiblemente, esta reforma do ano 2011 a máis dura de todas cantas reformas das pensións se produciu ao longo da nosa historia reciente. No ano 2012, xa con... Vai finalizando. Perdón. Donde se confirma a conxelación xa, porque o 0,25% é o mismo conxelar as pensións, e métese iso de que, como vivimos moito tempo, pois hai que quitarnos as pensións, non? E rebaixas as pensións dun xeito radical. Ante todo iso, queda claro que a única forma de garantir as pensións futuras, e logo na segunda intervención farei outros matices, é derogar
as reformas laborais e das pensións dos últimos anos, sobre todo a reforma laboral de 2010 a 2012 e de pensións de 2011 e de 2013. O que levaría, por un lado, a recoñecer, seguir recoñecendo, volver a recoñecer o dereito á xubilación aos 65 anos, establecer como cálculo da base de reguladora das bases de cotización un período de 15 anos a escoller polo propio traballador. Vaya finalizando. Na última parte, establecer o importe da pensión mínima no 60% do salario mínimo, e outra serie de medidas que van ligadas á derogación desas últimas reformas laboral. E, por último, imprescindible, e sin eso non hai solución, que o Estado, sexa como sexa, garantice sempre que hai cartos para que os nosos maiores teñan unhas pensións dignas e que se poidan revalorizar según os costes da vida. Insisto, tal como dice o artigo 50 da Constitución. Non é algo que inventemos nós, nin que siquiera nós fomentáramos no seu momento. É algo que pon a Constitución e as súas propias reglas, cando menos non fagan trampas ao solitario e cumplan os regulamentos e as leis que ustedes mesmos aproban. Quédame unha segunda parte para matizar algunha outra cousa. 6 minutos o portavoz do PSOE. Bueno, a verdade é que unha vez máis reiteramos nos temas porque unha vez, lamentablemente, siguen aí sin resolverse. Xaneiro foi, me parece, cando se debatimos unha moción, pois na miña opinión, bastante máis completa, máis propositiva que esta sobre o tema das pensións. Penso que o Partido Socialista o único que está poñendo en riba da mesa medidas realmente estructurais, non só para manter esas pensións dignas, bueno, máis que para manter, para recuperar as pensións dignas no presente, sino que facer os cambios necesarios para poder mantelas no futuro. Esta moción do bloque compartimos a filosofía, evidentemente, porque estamos de acordo coa realidade que describe, e aínda que non compartimos exactamente todos os acordos, pois vámonos a abster e vamos a deixar que avance, pero non podemos compartir todos os puntos que pon. Destacaría, por exemplo, o da Seguridade Social para Galicia, non? É unha forma de romper a Caixa Única da Seguridade Social que, por suposto, nos consideramos fundamental para o reparto solidario dos recursos no país. Veremos o que fai o Partido Popular con esa proposta do PNV, que fai igual. Non sabemos se o Partido Popular vai valorar exactamente este concepto ou vai a cambiar a cambio dos votos. En calquera caso, como digo, en xaneiro se explicou detalladamente a desfeita que o Partido Popular fixo cos fondos de pensións. Explicou o deputado do BNG claramente o fondo. Non é unha cuestión nin de accidente, nin de que o fixeran mal, nin de que se equivocaran, sino de que teñen unha ideoloxía política, uns fins perfectamente claros e cunha maquinaria que perfectamente funciona e consigue os froitos. E é desmantelar o público, o que durante tantos anos se veu construindo, desmantelar o público e utilizar eses recursos públicos para enriquecer as iniciativas privadas, e non só no tema das pensións, por suposto, que están incluso verbalizan o que tampouco xa lles dá moito apuro, non? O de que vayamos facendo os planes de pensión e o que vayamos aforrando. Pero, en contra desas reformas que comentaba o BNG, que fixo o Partido Socialista, que foron pactadas no Pacto de Toledo, foron debatidas no Pacto de Toledo e acordadas cos axentes sociais, o Partido Popular non fixo absolutamente nada deso, non? Inda que despois está genial esas propostas que fan de modificación, de seguir traballando no Pacto Social e no Pacto de Toledo e esas cousas cando le van facendo desde que chegaron o que a vostedes lles parece sin ter en conta absolutamente nada do que dice nin os axentes sociais, nin o Pacto de Toledo, nin de nada, non? En calquera caso, non só nas formas, indo en contra de todas as recomendacións procedimentais de falar co Pacto de Toledo, de acordo social, incluso dos informes internos do Goberno económicos e sociais. Ademais, hai uns conceptos de fondo que son importantes. A reforma de pensións que vostedes propoñen afecta por primeira vez aos pensionistas presentes,
non é que xa se este prevendo unhas modificacións que poida ser que tuveran axustes que facerse no futuro, sino que están afectando a pensionistas xa, que ou están xa sendo pensionistas ou asiña van a entrar a selo. Polo tanto, xa nin siquiera teñen a posibilidade de seguir as recomendacións de Celia Villalobos and Company, non? Cando dicen que vayamos aforrando. Hai moita xente que xa se atopa cunha realidade que non era a que tiña cando empezou o partido, non? É unha reforma das pensións que afecta a moitísimos millóns de persoas, podemos falar a 10 millóns de pensións que se ven afectadas por esa reforma que, como viña sendo habitual, non inclúe modificacións en parámetros que efectivamente poidan ser revisables, pois como a edad, que falamos da subida aos 67 anos, bueno, podemos aceptar e asumir esas modificacións, o número de anos para cálculo do base, incluso o porcentaxe da base. Non, estamos falando, pois eso, dese factor de sostenibilidade ligado á esperanza de vida, non? É algo bastante cruel e bastante terrible e ambiguo do que pode modificar e que nunca saberemos exactamente como nos vai a poder afectar. En calqueira caso, nos pensamos, como xa se explicou, como digo, en xaneiro, como se ten explicado ali onde correspondeu, que hai moitas outras medidas que tomar, non é o recorte do gasto, senón o aumento dos impuestos, dos ingresos a través de distintas líneas de impuestos que non se están a ter en conta, que non se están a poñer en práctica, evidentemente, pois porque supoño que se ven afectados os seus, non? Os que vostedes realmente queren mellorar. Entonces, eu entendo que vostedes se neguen a eso. Ahora veremos como van facer para manter a situación, porque nós, desde logo, non o vemos. Xa sei que me van dicir que están facendo moitísimo traballo, xenerando moitísimo traballo, e aquí pois volvo á moción da Sanidade cando falaban os médicos sustitutos de que os contrataban día a día para non lle ter que pagar a cotización da Seguridade Social do fin de semana. Eso fai nun goberno do Partido Popular, por suposto. Entonces, eu sigo preguntándome como pensa o goberno resolver non só o presente, senón o futuro das pensións. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, moi ben, moitas gracias, moi bons días. Señor Ferreiro, teñolle que repetir o que lle decía o meu compañeiro na anterior proposta que traían a este pleno, e é, bueno, pois que é unha proposta novamente oportunista e, ademais, extemporánea, non? E vostede comenzaba dicindo que as pensións non poden subir, que o Partido Popular dice que as pensións non poden subir. Home, acaba de aprobarse unha proposta por parte do Goberno da subida das pensións, e o que pasa que con quen non subían, ou con quen non se decía que non podían subir era con Zapatero, aquel goberno socialista do que vostedes foren cómplices, porque, ademais, daquela vostedes presumían incluso de ser importantes apoiando os presupostos naquel momento. Mire, lle digo que é oportunista, que é extemporánea, e, ademais, eu considero que este pleno, dende a miña modesta opinión, non é o lugar para tratar un tema de calado como é o das pensións. Creo que xa o dixen en outra intervención que tamén falamos deste tema, e considero que onde debe de debatirse no Parlamento, onde se debatiu, e, ademais, seguir ese debate na Comisión do Pacto de Toledo, que é un pacto creado en acordo por todos os partidos políticos, e o que agora a señora Sonsoles parecía menospreciar referíndose como esas cousas que se falan ali. Entón, home, é un pacto, o sea, é un acordo importante e fundamental onde se traballa o tema da sostenibilidade dun sistema público de pensións, ese que vostedes queren ou veñen a decir que queren defender, non? Señora Sonsoles, home, se o Partido Socialista quere defender as pensións, simplemente ten que votar a favor a subida das pensións, ten que votar a favor dos orzamentos, porque neste momento, mentras non se aproben os orzamentos, non se poden facer esas medidas de subida de pensións. E falaba vostede, señora Sonsoles, de desfeita do Partido Popular co Fondo de Pensións, un fondo que hai que recordarlle que o creou o Partido Popular, e, home, destrozar ese fondo de pensións ou acabar con el non lle é culpa do Partido Popular nin das políticas do Partido Popular. Habería que ir un pouquiño máis atrás e ver a desfeita que fixo o Partido Socialista coa destrucción de emprego, non?
Ben, retomando un pouco o tema, tamén lle digo, señor Ferreiro, que vostede di que a forma de defender as pensións é derogar as reformas laboral e a reforma da Seguridade Social, e xa lle digo que aí, pois, home, non imos a estar de acordo, porque onde vostedes ven erros, fracasos ou recortes, ou incluso accións interesadas para favorecer plans privados, o Partido Popular viu a saída, e a cidadanía, viu a saída á crise económica e viu tamén unha barreira de contención ante unha sangría de destrucción importante de emprego que se estaba facendo en España. Entón, as reformas que se fixeron en materia laboral e en materia de seguridade social van aparelladas e teñen como finalidade incrementar o número de persoas que poidan traballar e que poidan cotizar, polo tanto, a seguridade social para facer que o sistema sexa sostible. Polo tanto, home, fala de que a reforma laboral non foi boa. Supoño, mala non foi porque as medidas que se tomaron axudaron a reducir a taxa de desemprego. Hai que recordar que había unha taxa de desemprego cando o Partido Popular chegou ao goberno que andaba por un 20% e está reducida a casi un 15% e, bueno, pues na senda de seguir reducindo. Polo tanto, esas modificacións realizadas na reforma laboral, así como na reforma da Seguridade Social, que vostede tanto critican, non son máis que un exercicio de responsabilidade, cousa que teño que decir que outros non tiveron. E vostede sabe que, porque ademais, bueno, non sei se vostede, pero no seu equipo tamén, é o que implica gobernar. Gobernar implica tomar decisións, e o Partido Popular, a verdade, que se tuvo que ver na obriga de tomar unha serie de decisións que seguramente en outro escenario non houbera tido que ocurrir así. Por lo tanto, a reforma, esas reformas das que fala vostede como un fracaso, son froito do fracaso das políticas socialistas. E eu non quixera retomar ese discurso de como estábamos en momentos nos que o Partido Popular chega ao goberno, pero sí decirlles cal foi ese resultado das decisións tomadas froito desas reformas que vostede critica. Porque, mire, desde que se aprobou a reforma laboral creáronse máis de 2,2 millóns de novos empregos. Incluso hai expertos que estiman que de haberse aprobado antes a reforma, antes da crise, pois se terían evitado que ao redor de 1 millón de familias viviran a situación do desemprego. Por lo tanto, home, cabe lembrar que o Partido Socialista que dirixía o país nese momento pois non foi capaz de ver chegar a crise ou vendo a chegar ou vendo a carón pois mirou hacia outro lado e deixou que foran outros os que viñeran a ter que tomar as decisións. Ou, bueno, tomaron decisións cando recibiron presión internacional e accederon a facer unha serie de reformas tardías, parciais e ineficaces e, bueno, pois así, con 5 millóns de parados, bueno, e a mitade deles xóvenes sin emprego e fuga de cerebros que despois decían que era culpa do Partido Popular, sin precedentes, pois fixo necesaria esta reforma para protexer e facer unha política que non fora unha política de parches, sino unha política que impulsara medidas eficaces para vencer o paro. Simplemente, xa casi para rematar, dicirlle que a lei, estas reformas o que buscan é a tranquilidade da cidadanía e a confianza no sistema, o que vostedes parece que están tratando de remar en contrasentido, non? Bueno, o Goberno do Partido Popular é consciente de que as pensións son o único ingreso que entra en moitos fogares e por iso que nos presupostos xerais, na proposta dos presupostos xerais do Estado se inclúe esa importancia e se inclúe considerando nas pensións o maior gasto da historia que ven a representar o 40% do gasto do Estado, un gasto que se eleva a 148.365 millóns de euros, o que supón un incremento do 4% con respecto ao 2017. Por lo tanto, desmonta o que vostede decía de que as pensións non suben. E, podería darlle un montón de datos e decirlle, por exemplo, que as pensións mínimas e as non contributivas se verán incrementadas nun 3% e beneficiarán a casi 3 millóns de pensionistas e que aquí en Lugo, o número de pensionistas que teñen pensións máis baixas, un 80% dos pensionistas se verían beneficiados desa reforma. E ante este escenario, que di a esquerda? Bueno, pois a esquerda ve positiva a subida, pero non a ve suficiente. O
o que eu considero unha contrariedade cando, ao mellor, non lles parecía insuficiente o incremento que fixo o señor Zapatero, que foi 0,00. Nada máis. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Ben, bueno, como esperemos que as cotizacións cos salarios do emprego que se creou nos últimos anos vaemos solucionar o problema das pensións, vamos apañados, con contratos de 2 horas semanais, de 1 hora diaria, etc. Con ese tipo de creación de emprego que ustedes promoveron ca súa última reforma laboral, como esperemos que con eso solucionemos o problema das pensións, vamos apañados, vamos apañados. Dice vostede que gobernar é tomar decisións, e tomáronas, tomáronas. De feito, o número de ricos aumentou exponencialmente. Non só aumentou o número de ricos, senón que tamén aumentou os cartos que ten cada un deles. Pero por contra, lóxicamente, porque a tarta ten o que ten, se uns teñen máis, outros que delles menos. Por contra, tamén aumentaron na mesma proporción, numéricamente falando, o número de pobres, o número de persoas que están por debaixo do umbral da pobreza. Por desgraza, moitísimos deles pensionistas, que a súa pensión xa non lles dá para superar o que as Nacións Unidas consideran umbral da pobreza. Esas son as decisións que tomaron nos últimos anos e teñen que recoñecelo. E ninguén me negará que o número de ricos non aumentou. E ninguén me negará que os cartos que ten cada un deses ricos non aumentou. E ninguén me negará que o número de pobres tamén aumentou. Eso non o invento eu, non o digo eu, nin mo saco da manga. Son datos oficiales dos propios gobernos correspondentes e do INI, non? Ben, o que queda claro que, díxeno antes, que unha gran parte do problema radica no que se acordou no Pacto de Toledo, precisamente, no que algúns naquel momento xa nos mobilizamos en contra, que é que o Estado non garanta o diñeiro das pensións e iso quede cinguido exclusivamente ás cotizacións dos traballadores e traballadoras. Ese é un cambio radical que teñen moi escondido todos os que daquela se xuntaron para acordar eso e que é o que determina que hoxe as pensións non se poden revalorizar. E dinlle as voltas que queiran, mentre que o Estado non garanta eses ingresos, o problema non se vai solucionar. Pero é que non só non garanta eses ingresos, senón nin siquiera paga o que debera. E voulles dar unhas cuantas cifras que son moi significativas. Políticas activas de emprego, 3.700 millóns de euros. O normal é que se hai unhas políticas activas de emprego, o Estado, o Goberno, poña o diñeiro. Non. Este diñeiro sácase da caixa das pensións. máis datos. Gastos imputados polo Ministerio de Traballo. 2.357 millóns de cotizacións dos traballadores do propio Ministerio, que non colle o Goberno como é o Ministerio de Educación, o Ministerio, non sei, de Medio Ambiente, o que seña, e paga as súas cotizacións. Non. Neste caso, collen as cotizacións dos propios traballadores da Caixa das Pensións, 2.357 millóns. 1.438 millóns gastos do Ministerio de Traballo, que é gastos correntes do Ministerio, que é o único Ministerio que non ten asignación nos orzamentos do Estado, porque xa as collen da Caixa das Pensións directamente. 226 millóns de investimentos do propio Ministerio que se collen da Caixa, non nos pon o Goberno dos orzamentos xerais do Estado. Os destopes. Aquí os traballadores neste país cotizan hasta 3.600 euros mensuais. A partir de aí, a cotización conxélase. Saben vostedes cantos traballadores cobran máis desa cantidad no Estado español? 1.050.000, así que imaginen os que cobran menos do salario base, non? Pero bueno, 1.050.000 traballadores cobran máis do tope que hai para cotizar, dos 3.600 euros mensuais. Saben canto se perde de ingresar por culpa dese tope? 7.700 millóns de euros ao ano. Todas estas cantidades por separado multiplican varias veces o que costaría actualizar as pensións deste ano o que é o IPC. Varias veces, Sin embargo, todo ese diñeiro aforra o Estado e non o pon onde hai que poñelo, co cal o Ministerio vai buscar a propia Caixa da Seguridade Social. O sea, non só o Estado non axuda a Caixa, senón que se aproveita dela para pagar gastos que tiñan que pagarse co propio orzamento do Estado. Ben, como sempre díceseme que as propostas do BNG son oportunistas e que a culpa do que pasa é do BNG. Bueno, se queren botarlle a culpa de que as pensións non se revaloricen ou esteñan caendo en picado nos últimos anos ao BNG, boten, pero bueno, creo que
pouca xente lle lo vai creer. Oportunista, home, eu creo que pelear polas pensións nunca xamais é oportunista. E sempre está de actualidade, porque, por desgracia, eu creo que aquí todos conocemos moitísimos maiores que teñen que sobrevivir, non vivir, sobrevivir cas pensións de 600 euros, que é o que teñen a maior parte dos nosos xubilados, por exemplo, do réxime especial agrario. 600, 650 euros, non? Eu creo que eso, chamarlles oportunismo, por lo menos é un pouco ou crea un pouco, deberá crear un pouco de indignación. E a parte diso, sempre que se trate en calquer ámbito, polo menos que a xente, as persoas saiban o que hai, e non o que se intentan vender solo desde eses foros de alto standing onde parece que ustedes queren cinguir calquer debate sobre as pensións, que é aquela cousa que lle afecta a todas e a cada unha das persoas deste país. E logo reiterarse, o completa que pode ser a moción, home, sin ánimo de polemizar, que a compañera Sonsoles, aquí nós estamos falando de retirar todas as reformas laborais que foron, do noso criterio, por suposto, perniciosas para o que é a situación actual. Todas as que aprobou uns, máis as que aprobaron outros. Eu estou convencido que a maior parte dos diputados do Partido Socialista que están aquí estarían de acordo comigo que a reforma das pensións do ano 2013 que fixo Zapatero foi malísima. Foi moi negativa. Estou convencido que pensan así, non? E pareceme ben, ademais, e eu non os vou criticar porque agora cambien de opinión. Todo o contrario. Eu teño dito aquí moitas veces que facer política é adaptarse ás circunstancias do momento. Eu, en todo caso, me parece mal que se diga unha cousa agora e logo, se mañá se está no goberno, se fai ao contrario. Eso sí que me parece mal. Agora, un momento dado, pasados os anos, que se cambie de postura política e se tome outro camiño, outro rumbo, non pasa nada. Debate, se toma esa decisión e tírase para diante. E xa remato co último, unha cuestión tamén que lle deixar encima da mesa, porque se nos acusa moitas veces aos galegos, pobres galegos, que se nos deixan solos, que lle vai pagar as pensións aos nosos maiores, non? Como non temos xente nova que cotice e a pouca xente cobra salarios miserentos, eu só pido que se faga unha pequena reflexión. Se toda a xente que nos últimos 50, 60, 70 anos foi obrigada a emigrar e eles e os seus descendentes están cotizando fora do noso país, esas cotizacións redundaran no noso país, creen que non teríamos ingresos suficientes para poder garantir as pensións dos nosos maiores. Non só os teríamos, senón que teríamos incluso probablemente un superávit na nosa caixa. O problema é que nós, os que emigraron e todos os seus descendentes, están cotizando en Cataluña, en Euskadi, en Suiza, en Alemania, no País Vasco, etc., que son precisamente as caixas que teñen maior saúde, por decirlo de unha maneira. Caixas, ou as comunidades que teñen maior equilibrio entre os seus ingresos e gastos. 3 minutos o vocero do PSOE. Bueno, eu empezarei por responderlle ao compañeiro do BNG que efectivamente non, como lle dixen, non compartimos os detalles da súa proposta, polo tanto non a vamos discutir, pero non a vamos apoiar. Con respecto á última reflexión que fixo, eso ten moito que ver precisamente con dous puntos que aquí da súa proposta non nos convencen. Fai ese exercicio de imaginación do que houbera pasado se as cousas tiveran sido de outra maneira. Pode ser un argumento para xustificar unha posible situación que non se vai dar, que xa é unha quimera. E eu lle digo que no caso de que efectivamente fose así e todas esas persoas que, por desgracia, tuveron que emigrar, estuveran en Galicia e estuveran cotizando en Galicia, a mí me gustaría que Galicia fose solidaria co resto do Estado español e o seu fondo de reserva de pensións fose común a todo o Estado. Por iso, concretamente, ese argumento non o compartimos. En canto ao Partido Popular, pois, é a historia e a película de sempre, non? Me encanta, é como de alegar agora a independencia municipal, agora alegamos o Pacto de Toledo, cando levan, dende que están gobernando, pasando amplísimamente do Pacto de Toledo. Eu recoméndolles que lean as recomendacións do Pacto de Toledo porque realmente son moi interesantes e seguramente explicando, debatindo, vendo o que se acordou ali, xa non faría falta este debate e tumbaríamos moito dos argumentos e das películas que vostedes nos contan, porque realmente son películas e pretender vender que foi Zapatero quen baixou as pensións é algo todavía a estas alturas que a mí me parece increíble. O sea, señores, é que son gráficas que non fai falta ser moi inteligente para entendelas. Aquí nesta sala de pleno xa se enseñaron, non? Temos a evolución do Fondo de Reserva da Seguridade Social e, entenden que o roxo somos os do PSOE e o azul son os gobernos do PP.
Igual ahora nos queren cambiar a color e pretenden ser vostedes os roxos, pero non, por desgracia non é así. A evolución histórica das pensións, o roxo sigue sendo o Partido Socialista e o azul sigue sendo o Partido Popular. Vostedes seguirán con ese mantra e é posible que algún seguidor teñan, pero a maior parte da xente a estas alturas xa saben que a tomadura de pelo é monumental. E, sobre todo, ahora non nos vendan este regalito que nos fan con ese chantaje que poñen polo medio, porque estamos a falar dunha medida, por suposto, electoralista. Electoralista ou como lle gustaría a Rafael Hernando para que salisen ahora os pensionistas a darlle las gracias ao partido de Rajoy por subirlle as pensións a certos grupos da poboación, ahora, puntualmente, porque con esta reforma non están garantizando absolutamente en absoluto que pase o mismo ano que ven. Polo tanto, seguimos a falar do mismo. Fagan reformas estructurales que realmente garanticen ingresos no fondo de pensións que consigan recuperar esa saúde e esa robustez que deixou o Partido Socialista. E, por favor, vayan asumindo xa, porque xa pasaron bastantes anos. Eu non sei cantos anos de goberno ten que pasar o Partido Popular para asumir responsabilidades das súas decisións? Porque en Galicia lle siguen votando a culpa ao goberno de Touriño e no Estado siguen lle votando a culpa a Zapatero. Eu non sei cantos anos poderemos ter que esperar para ver, por fin, que as súas medidas e as súas terribles decisións acaban tendo eses froitos. Porque, desde logo, que con estes empleos que vostedes están creando van resolver o problema das xestións das pensións, eso xa non o cree nadie. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, ben, señora Sonsoles, fala de robustez que deixou o Partido Socialista. Home, mire, meu pai heredou unha finca que tiña un árbol, a verdade, que moi robusto, pero houbo que tirar o árbol porque estaba podre por dentro e corría perigo de que caera para... Entón, robustez, fala vostede da que ve e lle digo eu a que vexo eu. Mire, señor Ferreiro, decía vostede que o problema radica no Pacto de Toledo. E por iso lle digo que é no Pacto de Toledo onde se ten que seguir traballando este tema, onde se ten que seguir profundizando e onde se debe de seguir debatindo. Por iso, nosotros lle presentábamos unha emenda á súa proposta para que, sendo conscientes de que o sistema de pensións viviu a peor crise da historia e de que se perdeu un tempo valioso para actuar e tomar medidas importantes e cortar o que se aveciñaba e que non se fixo, porque se mirou, uns miraron para outro lado e outros eran cómplices e aplaudían de que se mirara para outro lado, home, que veña ahora vostede, que parece que a cousa se empeza a encamiñar de alguna maneira, non sin esforzo, e que veña vostede ahora a querer dar marcha atrás e a propoñer un novo modelo que unilateralmente quere vostede propoñer, home, eu entendo e sei que non teñen representación no Congreso e que esta é a única vía que atopan vostedes para, de alguna maneira, facerse oír, non? Pero entendo que se debe de facer este debate no Pacto de Toledo e por eso lle pido que aparque ese ideario político de esquerda, que valore os avances que se teñen dado, porque se teñen dado avances, aínda que a vostede lle custe recoñecelos ou non lle gusten como se deron, pero, home, cando a colleita da froitos, aínda que sea nunha colleita allea, se ao final beneficia ao conxunto da poboación, home, habería que tela en valor. Por iso, nosotros o que lle pedíamos era que acepte esa emenda de sustitución para instar ao Goberno de España a seguir traballando no estudio e na implementación de medidas necesarias que permitan garantir non só a sostenibilidade, sino tamén a suficiencia do sistema público de pensións e tamén para que estas sexan dignas e sexan suficientes, de acordo co que decía ese artigo 50 da Constitución que vostede mencionaba ao principio da súa intervención. Polo tanto, nosotros non queremos votar en contra da súa moción, pero ten unha serie de medidas que non nos parecen acaídas ou, ao mellor, son mellorables, pero dentro dese diálogo do que lle falo e, polo tanto, eses puntiños que vostede recolle, eu yo resumo en un só e nosotros
claro que estamos a favor de traballar, de seguir implementando medidas que contribuyan a manter a sostenibilidade do sistema de pensións e a seguir incrementando as pensións para as persoas xubiladas. Nada máis, moitas gracias. Eu pidolle que considere, non sei se vai a aceptar ou non a nosa emenda, pero pidolle que a considere. Gracias. Evidentemente non, porque seguir traballando sería ou equivalaría a condenar a que os xubilados dentro dunhos anos non teñan unha pensión, se agora xa costa dentro dunhos anos que prácticamente non chega nin para sobrevivir na gran maioría dos xubilados. Vamos a ver, eu insisto moito, mentres que o Estado non garantice os ingresos para pagar as pensións, isto non ten solución. E iso é o que cambiou o Pacto de Toledo. Pode gustar ou non pode gustar. Por moito que queiran darlle voltas, mentre que o Estado non garantice, tal como dice a Constitución, os ingresos para poder pagar as pensións, o tema non ten solución. Pero que encima falaba vostede da Caixa das Pensións. Estas medidas que lle digo eu xa non é poñer diñeiro dos orzamentos do Estado para as pensións. Eu só lle estou dicindo eso. Estou dicindo que se lle poña diñeiro ao Ministerio de Traballo igual que se pon aos outros ministerios, que se paga a seguridade social dos seus traballadores, por exemplo, que se pagan os gastos correntes, a luz, a auga, etc., o mantemento dos locais, que se pague dos orzamentos do Estado, non da Caixa das Pensións. Solo con eso garantízolle que esa hucha, eses 70.000 millóns que había cando ustedes chegaron ao goberno na hucha das pensións, seguiría o sabendo agora. O que pasa é que ustedes quitaron, non poñendo cartos, é o mesmo que a quitar. O sea, non asumindo os cartos que teñen que asumir a deixar que os paguen os traballadores que as súas cotizacións, é o mesmo que a quitalos. E así se foi ao garete esa Caixa das Pensións. E con respecto á intervención da señora Sonsoles, non era nada peyorativo, ademais. Dicir, que reclamar para Galicia a xestión da seguridade social, como xa contempla o Estatuto de Autonomía, é o que pon a propia Constitución. E falamos da xestión. Aquí ninguén está falando de romper a Caixa única. Lóxicamente, se temos traballadores espallados cada país polo conxunto do Estado, o normal sería que houbera certa reciprocidade, por así decirlo, no que é nesa Caixa. Pero estamos falando da xestión. A máis que o pon, o artigo 19, o artigo 149, apartado 17, legislación básica e réxime económico da seguridade social, sin perxuicio de que la ejecución de esos servicios por las comunidades autónomas, e que pon a propia Constitución, e pon o Estatuto de Autonomía. Esa é a nosa proposta. E a maiores deso, eu creo que tamén sería perfectamente lexítimo demandar que as empresas con centros de traballo en Galicia coticen a seguridade social e paguen os seus impostos no noso país, que é demencial. Aquí deixan o fume, deixan os mellores terrenos de viñedos, por exemplo, anagados, pero os impostos van a pagar a Madrid. E as cotizacións da seguridade social igual. Eu creo que son demandas, cando menos, lóxicas, perfectamente entendibles, perfectamente explicables, e que levarían a poder poñer os primeiros ladrillos para intentar solucionar este problema. Ben, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Non se aproba a moción. Sétimo punto. Quería formular unha cuestión sobre este asunto. Acompaña a proposta presentada polo Grupo Provincial Popular un informe da Secretaría Xeral da Deputación Provincial de Lugo que, entre outros, recolle que non pode senón manifestarse que se están incumprindo elementos esenciais no procedimento para a súa aprobación, o que, en virtude do artigo 47.1 e da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas, supón que o acto que se pretende adoptar é contrario ao ordenamento xurídico, en tanto incorre en nulidade absoluta por ditarse prescindindo total e absolutamente do procedemento legalmente establecido ou das normas que conteñan as regras esenciais para a formación da vontade dos órganos colexiados. Posto de manifesto o incumprimento grave que se pode producir, non cabe dúbida que por razóns de legalidade e seguridade xurídica non queda senón solicitar do Pleno que a proposta non se someta a debate e votación e se tramite debidamente cos requisitos esenciais que quedan indicados. Polo tanto, en virtude do que recolle ese informe, eu solicitaría ou que polo grupo propoñente se retire a proposta
da orde do día ou por parte do presidente se deixe enriba da mesa. Señor presidente, eu creo que en este punto alguén está esquecendo que o texto íntegro que hoxe traemos a debate xa foi informado favorablemente nunha comisión informativa adxunto ya acta ao señor secretario, concretamente o 27 de marzo de 2017, e pásolle a ler. Vista a proposta de modificación á totalidade do regulamento orgánico da excelentísima Deputación Provincial de Lugo, insisto, e rógolle que o comprobe, o texto é exactamente igual, incluído signos de puntuación. Voume saltar o texto, leolle solo o que reproduce a acta ao final, acorda informar favorablemente e elevala a pleno para a súa aprobación se procede. Creo que indudablemente un documento a ter en conta, consta tamén un informe de outro secretario desta institución, do señor Castiñeira, que seguramente recordará un exhaustivo informe, artigo a artigo, que en algúns deles incluso aplaudía a nova redacción, en todo caso aconsellaba o asunto que debía de ser estudiado e actualizar o regulamento. Pero, dito iso, tamén lle teño que decir que dende o pasado mércores que rexistramos esta iniciativa, tempo dabondo tiveron de comprobar todo iso. E se ao final o presidente decide que non se vote, que todo parece indicar que o que pretenden facer, rogaríalle que en aplicación do reglamento que neste momento está en vigor, esa decisión, como pide un deputado, tamén se someta a votación. Señor presidente, eu, como sabe, teño presentadas unhas enmiendas a proposta do Grupo Popular. Entón, quería aclarar ante Eu creo que usted non tiña a palabra, ten que pedir a palabra, e de momento non informo... Señor presidente, ca venia do señor presidente, eu teño unhas enmiendas presentadas que creo que me dan dereito a intervenir ante a intervención do portavoz do Partido Socialista para aclarar... Estás falando dun tema que, a ver, si se vai a votar ou non se vai a votar, ou a debatir ou non debatir este tema. Precisamente é por esa razón. Cando se debata ou non se debata, terá a palabra. No, eu creo... Cando se vai a debatir, ten a palabra. Vamos a ver, se segunde lle deu a palabra ao portavoz do Grupo Socialista, creo que a min, como enmendante, e como dizo o regulamento, debe darme a palabra para explicar a miña posición con respecto ao informe do secretario e o que dixo o portavoz do Grupo Socialista. Se é así, non me extraña, porque o déficit democrático deste grupo cada día é maior. Xa o fixeron no bienio anterior, 2015-17, e agora parece ser que vamos pola mesma senda. Usted verá, pero eu creo que en aras ao regulamento que teño aquí e en aras a que esas enmendas me permiten falar... Primeiro estamos tratando, estou dicindo, vamos a tratar... Claro, pero é que eu quero opinar... Se retiran... Señor presidente, vou opinar sobre a proposta que dice de retiralo e deixalo sobre a mesa. Quero lerlles... Aviso unha vez e non volvo a avisalo. Tamén eu digo claramente, non ten a palabra, non me dá a palabra. Non me dá a palabra, pois creo que unha vez máis se está cercenando o dereito deste diputado e lesionando os dereitos que ten. Nada máis. É a segunda vez que o viso. Retiran o acordo. Non sei se me expliquei moi mal ou que vostede non me quere entender. Sí. O voceiro do Grupo Socialista apuntaba un informe, como nos ten acostumbrados nos últimos plenos, anunciando manifestas ilegalidades. E eu digolle que a proposta que traigo xa pleno, que vostede recordará, xa intentouse someter a debate noutra sesión plenaria íntegra e pasou previamente a comisión correspondente, que hai dous encendidos e acóplase. Pasou a correspondente comisión, sendo asistido por outro secretario naquel momento, e informouse favorablemente. Naquel pleno non retirámolo, non se votou, porque ambos grupos, incluído o Bloque Nacionalista Galego, indicou a conveniencia de iniciar traballos e traer isto con unanimidade. Pero no que se refire ao voceiro do Partido Socialista, que é a manifesta ilegalidade no procedimento ou no contido, estou dicindo que iso xa foi informado nunha comisión e foi informado favorablemente. Entón, aquí hai un error, indudablemente, ou é que o único que pretenden é que este asunto non se debata. Eu recordo que se levou unha comisión e se quedou aquí de facer unha comisión do que a fecha de hoy todavía non hai nombrado pola súa parte naide para ir a esa comisión. Creo que se falou de ir en consenso para traballar conxuntamente, chegar a consenso a facer un regulamento orgánico. De ambos grupos non se fixo ningún nomemento para esa comisión. Eso está claro. Se me permite, que iso pode ser obxecto do debate, o que me gustaría saber
é se se vai a someter a moción que presentamos en tempo en forma, que vostede inclueu na orden do día e que leva o contido idéntico do 27 de marzo do 2017 e que foi informado favorablemente na correspondente comisión. Esa é a pregunta. Despois, indudablemente, todo o mundo intentará defender o seu argumento. Non, nos vamos a deixalo sobre a mesa. Señor presidente, Esa decisión ten que ser votada en aplicación do regulamento que neste momento temos en Do que é vigor. ahora? Sí. Do que é ahora non, se é a petición dun... Si un deputado pide que quede sobre a mesa, iso debe de ser votado. señor presidente, Outras ocasións, tomar a decisión tamén lle pido a palabra, porque creo que se están lesionando gravemente os dereitos dos diputados e, como dice a portavoz do Partido Popular, e xa se explicou nunha xunta de goberno onde eu votei en contra, ustedes, en caso de retirar el leo de conformidad con lo regulado en el artículo 110 del Reglamento Orgánico Provincial, los acuerdos quedarán pendientes sobre la mesa a petición de cualquier diputado, salvo que el presidente los declare de urgencia. Asimismo, en dicho texto reglamentario provincial se dispone que con carácter supletorio y en lo previsto en dicho reglamento orgánico se estará a lo dispuesto en el Real Decreto 2568-1986 de 28 de noviembre, que en su artículo 92 establece que en los supuestos de que el expediente quede sobre la mesa se aplazará su discusión para la siguiente sesión. Ante el silencio del reglamento orgánico sobre la figura de retirada de algún expediente incluido en el orden del día y al amparo de lo señalado en el mencionado reglamento orgánico sobre el carácter supletorio del citado Real Decreto 2568/86 de 28 de noviembre, se considera de aplicación el ya mencionado artículo 92, que dispone que cualquier concejal o diputado podrá pedir durante el debate la retirada de cualquier expediente incluido en el orden del día a efectos de que se incorporen al mismo documentos e informes. La petición será votada tras terminar el debate y antes de proceder a la votación sobre el fondo del asunto. Si la mayoría simple votase a favor de la petición, no habrá lugar a votar la propuesta del acuerdo. Consecuentemente, parece desprenderse que únicamente puede retirarse algún expediente incluido en el orden del día con la exclusiva finalidad de que se incorporen al mismo documentos o informes, debiéndose dicha petición ser votada tras terminar el debate. Pero es que es mucho más grave lo que ocurre, que aquí la función pública de secretaría, y se lo digo sin ninguna acritud, corresponde la fe pública y el asesoramiento legal preceptivo. Es decir, los informes emitidos por el personal que ejerce dicha función son los preceptivos, estando tanto obligados a emitirlos en los concretos supuestos tipificados en la legislación, pero en momento alguno son vinculantes para el órgano que deba resolver. Bajo la legislación anterior, o sea, estamos hablando de la dictadura, esto sí que ocurría. El secretario hacía un informe y el asunto no se debatía. Desde la llegada de la democracia, esto ha quedado retirado. Recuerdo que estamos, por favor. Xa creo que túa palabra é o suficiente. Xa Eu creo que queres ser o que protagonista. deben de facer é respetar os dereitos dos diputados que están a cumplir unha ilegalidade. Si queren continuar ca ilegalidade, sigan, xa non é a primeira. Levan unha temporada deslizándose por ese camiño. Continúen. Pero quero lle recordar que a figura foi eliminada do dereito de división. Non o volvo a avisar. De verdade que non o volvo a avisar. A siguiente vai para fora. Deixámoslo sobre a mesa. gustaríame que se posicionara o señor secretario. Se si quere decir algo. Sobre a votación sobre a mesa non se posicionou. Creo que fixo un informe bastante contundente. Gostaríame facer unha aclaración, señor presidente, sobre a miña petición. O artigo 110 do Reglamento de Funcionamento da Deputación di que os acordos quedarán pendentes sobre a mesa a petición de calquera deputado, salvo que o presidente os declare de urxencia, precepto que se dá. Segundo, poderán quedar pendentes se o solicitan o secretario ou o interventor
no ámbito das súas respectivas competencias e a índole do asunto lles ofrecese dúbidas sobre a legalidade da pertinente resolución se esta se desviase da proposta de acordo. No informe do secretario maniféstase con claridade esa petición, co cal cúmplense os dous preceptos para deixalos sobre a mesa que solicitou este voceiro. Gracias, señor presidente, pero creo que o que eu leín rebate todas e cada Creo unha que xa leín a palabra bastantes veces e non a ten agora. E non o volvo a avisar, de verdade. Eu é por avisalos, parece ser que silban aquí. Xa sei que me avisa. Xa sei que me avisa que usted xa sei que me quer ver. Lea o que dice o artículo do Real Decreto. Aviso. Queda sobre a mesa. Octavo punto. Oitavo, moción do Grupo Provincial Popular de reprobación ao presidente da Excelentísima Diputación Provincial pola súa falta de capacidade de liderado para presidir a institución provincial. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bos días a todos os diputados e diputadas e a todos os alcaldes, concelleiros e portavoces que hoxe nos acompañan. Levamos un tema que é un tema importante, falamos de reprobar a actitud dun presidente e eu lamento que no día que ustedes queren acompañar o grupo provincial, pois acaben de ver o que é habitual aquí entre nós, un auténtico esperpento. E ver como dun xeito continuo e constante hai un desorden, o presidente é incapaz de coordinar este pleno, vemos como se faltas ao respeto continuas e constantes e eu creo que vimos como na provincia nesta propia institución en marzo do ano pasado, agora fai un ano e un mes, e vimos en outros concellos reprobacións a outros alcaldes, neste caso fora aquí o subdelegado do goberno, que creo que era un tema político sin precedentes e eu creo que a vista dos feitos, e ustedes son testigos, se realmente hai unha reprobación merecida, xusta e necesaria, é a da actitud deste presidente e a actitud deste equipo de goberno que realmente roza o esperpento, roza o ilegal, roza poder continuo e constantemente machacar os dereitos da oposición, pero tamén, a veces, os dereitos dos que a día de hoxe todavía son compañeiros de goberno seu e hasta fai uns días vicepresidente desta institución. Eu crea que non é un tema fácil, non é un tema agradable para nadie, nin sequera para nós. Eu entendo perfectamente que a peor situación que lle pode pasar a un político é verse reprobado por aquela institución que preside e en condicións normales debería dirixir. Pero entendo que usted eso xa non o fai. Todos sabemos que desde que usted chegou a este goberno, cada pleno hai novedades. Cada pleno dun tema normal que se podría debatir perfectamente, un reglamento que todos manifestamos en 3 veces que veu que se podría debatir, que o bloque nos dixo deixalo sobre a mesa, ustedes se comprometeron a levar unha proposta, ustedes fan, como sempre, un circo e, ao final, esa é a imaxe que vai. Cando nos poñemos os medios de comunicación, xa nacionais, tuvémonos que ver nesa tesitura, autonómicos, vemos ese esperpento, ese circo no que convertiron esta institución. Nunca pensamos que alguén podría facer bon ao señor Besteiro, pero usted empeñouse e xa o conseguiu nos primeiros meses. Eu, de verdad, cos actos son tozudos e hoxe a realidade non o demostra. Nos reprobar queremos decir, e dicía que un día o BNG, cando reprobábamos o subdelegado, é un tirón de orellas. Nos é criticar, reprobar é eso, é criticar enérxicamente a actitud dunha persona. Eu creo que esta institución é unha institución seria, que ten que estar dirixida por persoas serias. Hoxe quen fai esta proposta de reprobación é o Grupo Popular. Pero a ustedes que lle gustan tanto fazer as encuestas e fazer esas preguntas, asegúrolle que se usted fai unha enquisa entre os funcionarios desta Diputación, nun amplísimo porcentaje votarían a favor da reprobación. Pero se usted pregunta aos medios de comunicación e á población en xeral, tamén farían esa reprobación. Eu, permítame que me abstraiga un momento do tema que nos ocupa para darlle a felicidade e a enhoraboa por a súa pronta recuperación ao diputado Sotela, que hoxe nos acompaña e que me parece importante. Nos vimos como usted, en menos de 2 anos e medio de goberno que leva 3 vicepresidentes. Vimos, primeiro, o señor Álvaro Santos, logo vimos como esa compra do señor Martínez, que resulta que el dice que hai uns acuerdos, ustedes non nos negan, por lo tanto entendemos que son uns acuerdos vos, cesan ao señor Martínez e agora, felicidades, señor novo vicepresidente, digo yo sinceramente, espero que Dios lle dé a iluminación e a sabiduría para poder durar
máis cos anteriores no seu cargo, o cual todavía está por decidir. Eu, en realidad, o que lles pido é cordura, eu que lle pido é sensatez, eu que lle pido é que se teñen unha minoría, enfrente teñen un Partido Popular serio, teñen un Partido Popular traballador, teñen un Partido Popular constructivo. Moi poucas oposicións de España, e dos alcaldes que están aquí digan cuántos, o partido mayoritario lle aprobou os presupostos de 3 exercicios. Sacamos un plan de estradas para mellorar o plan de estradas. Acordamos un plan único para os concellos. Iso fixo esta oposición. Usted tiña moi fácil gobernar. Usted simplemente tiña que coller e facer de árbitro e moderar esta situación. Pero xa, como nada é suficiente, vemos agora como un proxecto que nace no ano 2010, que é ese proxecto macro, ese proxecto importantísimo das residencias, donde nesa primeira idea se iban a construir 12 residencias na provincia. Eu podo lle asegurar que efectivamente hai 3 residencias que están terminadas e que se ustedes nunha xunta de goberno, que xa veremos se é ilegal ou legal, cambian o modelo de gestión, esas 3 residencias, co empuxe que estaba poñendo o novo presidente de Suplusa, hoxe estarían inauguradas e funcionando. Usted retrasa esas residencias e o que é peor, non sabemos hasta cando, porque lle aseguro unha cousa, vendo isto non vai haber fecha de apertura. Xa non nos poñamos a debatir que unhas residencias que iban ser totalmente gratuitas para os concellos, agora eses concellos beneficiarios van ter que poñer unha parte moi importante do seu presuposto con eses convenios que veñen a anular o convenio do besteirismo. Pero, ademais, por si iso non fora pouco, eu creo que a cousa máis importante, a cousa máis sagrada é poder xugar cos intereses das persoas, máis se son intereses laborales. Ás portas dunhas eleccións municipales, das que hoxe fixéramos que uns estéamos sentados aquí e outros non, en 2015, ustedes, a través da web, a través do boletín oficial da provincia, convocan unhas plazas para cubrir as plazas de residencia. Centos e centos de persoas pagando as súas tasas, centos e centos de persoas preparando os seus temarios, centos e centos de persoas esperando poder ter un traballo nesas residencias. E cando 70 seleccionados, despois de 3 anos de espera, despois de 3 anos de engaño, pensan que agora poden acceder ao seu posto de traballo, resulta que le dicen nada de lo acordado. Unha institución non pode fazer eso. Non pode crear unha inseguridade xurídica. Non lle pode dicir aos traballadores, fixemos un proceso de selección porque estábamos en campaña e agora busquen a vida. Desde logo este partido vai a traballar e este grupo vai a traballar para que se cumpla ca legalidade, para que eses traballadores podan acadar os postos de traballo que legalmente que as súas normas conseguiron. E, por tanto, señor presidente, eu que lle veño a pedir aquí é un cambio de actitud. O que lle veño a pedir aquí, e eu creo que lle piden os lucenses, é que lle dé a seriedade desta institución que merece, que coña as cousas en serio. Decía un destacado dirixente do Partido Socialista, un señor que non fai moito tempo era candidato á Secretaría Provincial deste partido, que o problema que teñen ustedes é que habían convertido esta institución na sede do PSOE. E non o digo eu, o dicía un dirigente socialista, e eu creo que ten razón, porque vendo o toque de arrebato e que hoxe están aquí todos presentes, ben poderían celebrar unha xunta directiva. Non se poden utilizar as cousas para iso. Deixen o Partido Socialista, céntrense na institución, céntrense en traballar. Mire, non pode ser un presidente que a mitad dos acordos que se tomaron nesta Cámara, por maioría absoluta, pero máis, o 30% que se tomaron por unanimidade co seu voto favorable, 3 anos despois nin siquiera se sabe onde están. Ten que respetar, porque é unha obligación, os acordos do Pleno. Ten que facer valer a súa voluntad. Vímolo que non ten autoridade para dirixir isto. Non sabe distinguir entre o que é o Partido Socialista e o que é a institución. Antes estaban por aí os traballadores e nos pedían ese acordo laboral xa. Cando no pleno pasado viñeron aquí, algúns voceiros, entre eles a nosa, lle pedían que deixara o asunto sobre a mesa. Porque faltaba un informe xurídico que era perceptivo. Se usted houbera deixado encima da mesa, non habría que volver a convocar as comisións. Faltaría simplemente un informe xurídico e hoxe poderíamos estar aprobando. Pero usted, que lle teño que adivinar que neso tuvo boa vontade, pediu un receso. E cando o presidente pide un receso, enténdese que é para levar adiante. Pena que saliran aí ao jardín e o desautorizaran os seus propios compañeiros e cando chegou aquí emendou a plana e seguiu o pleno. Gracias a iso non hai acordo laboral. Gracias a iso teñen que volver, reiniciar todo o que son as mesas de traballo. E iso é o que fai un político sin ter mão izquierda. En cuyo caso, dígolle sinceramente, a nosa intención é poñer orden aquí. A nosa intención é que lle queda un ano de goberno e que nese ano de goberno poña sentido común.
recoñeza que ten unha amplia minoría. Empezan 13, logo se vai o bloque do goberno porque negocian os presupostos co Partido Popular e o deixan ao margen, logo se vai un diputado, xa veremos se vai algún máis, e así non pode seguir. Leva 3 vicepresidentes. Planteese se non é mellor cambiar o presidente que cambiar a 3 vicepresidentes. Porque o mellor, todavía, está a señora Sonsoles preparada para ese ataque. Moitas gracias. 6 minutos o poder do BNG. Habrá que tomalo con humor. Habrá que tomalo con humor, non? Eu, en todo caso, manifestar que nesta evidente loita que hai aquí polo poder entre o Partido Popular e o Partido Socialista, esa pelexa importante, non? Para que logo despois gañe que gañe todo siga igual, a nós, desde logo, non nos van pillar no medio. Non vamos a contribuir ca nosa postura a incrementar esta situación bochornosa, como acabamos de vivir hai un pedazo, que de xeito periódico ven a este pleno e que eu teño dito en varias ocasións que, sinceramente, me teño que avergonzar. Ao mellor, a reprobación tiña que ser máis colectiva que dirixida a unha persoa concretamente. Ao mellor, tiñamos que reprobar cada un, no seu grado de culpa, a cada un dos 25 diputados que estamos neste pleno. Pero, bueno, eso xa é outra cuestión, non é o que se plantea neste momento, non? Dicía que nos van pillar no medio, non podemos, evidentemente, non podemos votar en contra da reprobación, entre outras cousas, porque xo dixo o portavoz do Partido Popular, o presidente neste caso, legitimamente, ou, bueno, polo que fose, decidiu tomar unhas decisións que obrigaron a que o BNG, neste caso, salira do goberno e non cumprindo os acordos que tiñamos no seu momento. Evidentemente, o feito de que houbera 4 vicepresidentes, non 3, nos últimos menos de 2 anos, tamén indica que algo está fallando neste goberno, que algo vai mal, non? É dicir, as cousas non son todo positivas que deberan ser. Eu non quero dicir a parálise, porque se pode ao mellor interpretar mal, pero si é certo que hai cantidad de proxectos, cantidad de acordos neste pleno, comisións que tiñan que ter creado, etc., etc., que é certo que nunca chegaron a materializarse. Co cal, desde ese punto de vista, si lle faría falta un pequeno tirón de orellas, con todo o cariño, yo digo, ademais, ao presidente e ao seu goberno, máis que ao propio presidente, pero, ao mesmo tempo, dicía antes, non? Eu traer esta postura hoxe aquí e incrementar ese lío que hai aquí metido, ese barullo interno, esa percepción que ten a sociedade o que está pasando aquí, que, dende logo, creo que non é positiva absolutamente para ninguén, e vir con este tipo de propostas axuda a eso. Eu creo que había moitas propostas, moitas cousas que se podían traer hoxe aquí e non vir con esta postura, porque, insisto, é inútil, axuda a crear esa situación de follón ou desa percepción de jaleo que se trae, que ten asociado o que está pasando aquí neste momento, non? Tamén non podemos apoiar a reprobación, porque iso levaría consigo tamén apoiar a propia política ou a propia postura que está a ter o Partido Popular nesta institución, que, desde logo, para nada podemos aceptar. Deixando aparte os procedimentos políticos, que, evidentemente, prácticamente non coincidimos no fondo de ningún, que non podemos nunca, teño dito aquí máis veces, respetando a decisión persoal de cada membro deste pleno, non podemos nunca aceptar que un partido político aproveite as disputas internas que poida ter outro, aproveitándose, non? Neste caso, das persoas que, por motivos que señan ou ben expulsados ou ben voluntariamente se vayan do grupo político polo que foron elixidos. Eu incluso cheguei a dicirle aquí unha cousa, unha vez, non me acordo por que motivo fora, que un político, unha política que se aproveita deste tipo de situacións, o seu futuro non creo que seña moi bollante, dicío con todo respeto e manteño. Dicir, un grupo político que se aproveita desas situacións non pode chegar nunca a moi bon porto. E xa para rematar, tamén é evidente que aquí trátase de ter ou de obter unha maioría para sacar isto adiante, unha maioría que, por moito que o digan, os electores no ano 2015 non lles deron. O número de votos non lles chegaba para ter unha maioría absoluta neste pleno, como foi bastante evidente, e se ora a teñen, non é precisamente polos votos ou polo equilibrio electoral que tuveran nese momento. Co cal, por ese motivo, tampouco poderíamos apoiar esta reprobación. Resumindo, a postura do BNG vai ser absterse.
6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. A reprobación todos sabemos en que consiste, sabémoslo en todas as ocasións na que un ten a oportunidade de pronunciarse sobre reprobar a alguén ou non facelo. É certo que nesta institución houve ocasións de facelo, e o Partido Popular argumentaba os argumentos que consideraba para non facelo. Eu non sei se se vai reprobar ou non o presidente da Deputación de hoxe. De todos modos, vostedes non pretenden reprobalo. Vostedes, escapóuselle a vostede, o que pretenden é facer unha moción de censura en diferido, que é como vostedes lles gusta facer as cousas, en diferido, por atrás, a escuras, a marxe da lei e das normas. E como non lles dan as contas, pois teñen que facela dese xeito. É verdade que elixiron o ponente pois que parece ser, din as malas lenguas, que está facendo experiencia en isto da reprobación, hasta que quere reprobar o seu propio alcalde, para o cal lle sirve dunha plataforma estupenda a oportunidade de falar de vez en cuando nos plenos da Deputación. O mellor non o defende a señora Candia, porque, según o outro día, o señor Balseiro din que o verdadeiro instructor e mandatario do Partido Popular na provincia de Lugo veu aquí a darlle a súa bendición a votar en contra da RPT acordada con unanimidade dos sindicatos, hoxe parece que non ven a darlle a súa bendición e o seu beneplácito a esta actitude. Pero, bueno, dixo o señor Armesto na súa intervención inicial que nunha situación normal, despois dunha reprobación, o normal sería dimitir, non? Eso me parece entenderlle. Eu ainda non vin dimitir a Rafael Catalá, ministro de Xusticia, que está reprobado polo Congreso dos Deputados. Non o vin dimitir, é reprobado por algo bastante grave, que é utilizar o seu posto de traballo para seguir información persoal de alguén do Partido Socialista. Tampouco vin dimitir o ministro de Interior, Zoido, reprobado polo Congreso dos Deputados. Tampouco vin dimitir a Dastis, o ministro de Asuntos Exteriores, reprobado polo Congreso dos Deputados, e tampouco vin dimitir a Montoro, reprobado polo Congreso dos Deputados, despois de que o Tribunal Constitucional declarase anticonstitucional, precisamente, a amnistía fiscal. Ministro que deberían haber reprobado vos, se tivesen decencia política, cando fixo que todos os concellos pequenos pagasen a deuda multimillonaria dos concellos de Madrid e Valencia gobernados polo Partido Popular, que foi onde estaba a deuda pública da administración local. Pero non o reprobaron, reafirmárono como ministro. Ministro que debían haber reprobado vostedes despois dese zasca do Tribunal Constitucional, pero porque, ademais, pos pobres acordouse de outra cousa que chamou amnistía, pero que se convirtiu no catastrazo. Pero ese non nos reprobaron, porque ese é o Partido Popular. Non sei que fai o alcalde de Ourense, se sigue as súas teorías, e o señor Feijóo e a Sabala, sen haber dimitido, porque foi o primeiro reprobado en esta legislatura. Non sei que é o que fai no seu posto. Igual yo pode explicar vostede, señor Armesto, e polo menos pedir na súa organización a tan demandada coherencia que ven a pedir aquí, pero que sempre está en torno ao seu discurso, sin admitir ninguna outra cuestión. E hai moita máis xente reprobada, Hai moita máis xente reprobada. O que pasa é que a vostedes lles interesa esta reprobación. Esta reprobación particular dun relato e un discurso que xustifique outras accións e outras actitudes que vostedes teñen en política. A mí, de verdade, gustaríame que houvesen reprobado esa demoledora frase de que quen foron condenados a morte sería porque o merecían, e non tuveron agallas a facelo. Tampouco reprobaron o subdelegado de Goberno que dixo que ese feito illado non se pode considerar como unha agresión sexual aunque houve unha intimidación ou un acercamento ou incluso un tocamento. Eso sí que merece unha reprobación, que é dicir, eso non está ben. Eso non está ben. Pero non, vostedes non o fixeron. Non reprobaron a Cospedal con todos os escándalos que houve en torno a ela. Non teña medo, ascendérona.
a ministra de Defensa, nada máis e nada menos. Non reproban a Cifuentes. No, eso non se lles ocurra. Engañou a todos os españoles, deixou por debaixo da terra o prestixio dunha universidade completa, pero non a reproban, apláudena, deféndena, agarímana, cuídana, porque é a máxima expresión da súa esencia. Tampouco reprobaron a Feijóo, que aínda ten fotos e relacións que non é capaz de explicar. Vostede dixo que as administracións públicas non podían negar cousas aos cidadáns. Reproban o presidente que negou o tratamento de hepatite C aos pacientes que acabaron morrendo dela. Iso é o que hai que reprobar, iso é o que hai que dicir, iso é o que hai que denunciar. Pero se vostedes tivesen espírito reprobador, reprobaríanse a ustedes mesmos. O conxunto da organización política que é o Partido Popular. A toda agora, a única que está sendo xuzgada por financiarse ilegalmente. O conxunto da organización. E iso sí que hai que reprobalo. Pero vostedes non o reproban. A súa reprobación consiste en un José Luis, sé fuerte, hacemos todo o que podemos. Polo tanto, evidentemente, xa non polos argumentos que hai sobrados de defensa da xestión do presidente da Deputación á fronte desta institución, senón por non participar desta cuestión mediática que vostedes saben o que están faceito. Bon exemplo delo, e pese a elo, e de velo aquí pleno tras pleno, tampouco reproban os dirixentes da Televisión de Galicia e saben que ven aquí exclusivamente a coller o corte que lle interese ao Partido Popular. Eso sí que é reprobable. Por qué? Porque non se está informando a cidadanía. Non se está informando a cidadanía, que sería o máximo chamamento de servicio público dunha institución que tanto diñeiro nos costa aos galegos e galegas. Pero vostedes sigan en eso. Saben que non ten efecto ningún. O mellor hasta ten o mismo efecto en Monforte. Reprobaron o alcalde. Está mellor hoxe que antes de reprobalo. O mellor ten ese efecto. Por qué? Porque os cidadáns van ver quen trae propostas, quen se esforza, quen traballa día a día para sacar proxectos adiante e quen enreda, enmaraña e sigue dándolle voltas sin facelo. Esa é a cuestión, esa é a diferencia que entre uns e outros. Se vostedes queren empezar a reprobar, poden empezar pola casa que teñen moito que reprobar. Vostede, moi cerca de vostede agora mesmo. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bueno, eu creo que aquí non nos tomamos as cousas en serio, señor Santos. Estamos falando dun tema que é a reprobación do presidente, que o temos aí. E usted me ven a falar de Montoro, de outro. Sempre é o seu problema, é desviar valores fora. Usted cree que realmente a actitude que están tendo ante a provincia, usted cree que a actitud que cada vez que abren os medios, decíame un día unha periodista aí no pasillo que a saludei, e era un pleno de transición, dixenlle, home, pero xa que vides, que non creo que haxa nada, e dixo, con este equipo nunca se sabe. É dicir, hoxe vímolo como un punto que acaban de tocar aí, é dicir, miren, vimos como mocións que se presentaban non se deixan debatir. Vimos como nos las transformaban en ruegos. Vimos un montón de cousas e veno cada día os ciudadanos nos seus telexornales, venos nos seus periódicos. O sea, é que acaso estou dicindo algo mal? O que pasa é que é moi fácil. Cando reprobamos a un subdelegado porque dixo unha frase a cual pediu perdón ao momento, e ven aquí, usted defende a reprobación política, insensata, frívola. E neste caso, que está totalmente xustificado, nos ven falar de ministros reprobados. Home, mire, se quere falar da provincia, por fale da alcaldesa de Lugo reprobada, e fale do alcalde de Monforte, e fale da alcaldesa de Sarria, que aparte de reprobala, ahora mismo lle acaban de dicir non a súa residencia. Porque claro, hai socialistas de primeira e socialistas de segundo. E a señora alcaldesa, que ven cunha moción do bloque, que ademais apoia o Partido Popular e apoia o señor Martínez, ustedes dicen non, esa residencia non toca, Sarria non nos interesa, está noutro lado. Que pasa? Non apoiou no Congreso e por iso non toca a residencia. Mire, é que hai unha cabeza visible que é o presidente. E hoxe estamos reprobando real porque hai motivos. Posiblemente, o mellor non sea o autor de moitas cousas. E o mellor había que pensar en reprobar a outra persoa que realmente, desde que chegou este partido, desde que colleu as riendas, parece que está por a labor de romper o partido. E aquí vimos a dicirlle un tirón de orellas. E díceme o señor do BNG
que había que ler, eu tiña que a acta da sesión do señor Ramón Carballo, que non había que molestarse por unha reprobación, que iso simplemente era o contrario a unha aprobación, que era suspendelo, que non sei que, con tirón de orellas, que non lle había delito. Que pasa, señor Ferreiro? Que lle pasa aos señores do BNG? Expúlsanos do goberno, ningunéanos, aproban mocións continuas e constantes que logo non lles ejecutan, pero ustedes siguen co rol de ser de goberno. Se hai que reprobar a un señor de dereitas do Partido Popular, ao momento, as reprobacións son boas e positivas. Non hai auga que os lave. Usted cree que algún ciudadano o que está plantexando o Partido Popular ahora aquí é unha cousa injusta? Usted cree que a actitude deste presidente deste equipo de goberno é xusta? Foi xusta con vostedes? Foi xusta cas minorías? Foi xusta cas súas dedicacións exclusivas? Foi xusta cas súas mocións? Aprobamos o Río Rato, tranquilo que non se fai o Río Rato. E agora dicen, pois vámonos a abstener. Está moi ben, agradece o gesto, que vindo de ustedes xa é bastante, pero hai que ser coherentes. E cando toca unha reprobación enérgica hai que facela. E, por lo tanto, eu creo que nesta intervención non teño nada máis que decir. Simplemente que se centren, o que ao final o que queremos con esta reprobación é que cambien a actitud, que empecen a dialogar. Este partido está disposto a facelo. Este partido, cando traigan propostas constructivas, terán o seu respaldo. Vamos a ser útiles á provincia. E, señor presidente, non se guíe por os seus asesores, que o están asesorando mal. Quen leva ahora mismo este repaso é usted, e en realidad tiñan que levar outros, porque son decisións eles. Creo que usted é un home máis sensato do que lle fan ser. Creo que utilice ese sentido común. Fale con este equipo cando queira, fale con este partido cando queira, e vamos lle dar sentido e cordura a esta institución, porque cada vez que nos vemos nos medios nunca é por algo bon. Sempre por ese circo mediático que empezaron facendo ustedes cunha moción de censura injusta e forzada, con nocturnidade, prometendo, desprometendo. E eu, señor Santos, non lle dixen que despois dunha reprobación houbera que dimitir. Eu non sei se usted tiña construído por aí o seu argumento, e lle dixen. Eu lle dixen ao presidente que era mellor que dimitir a ele que estar cesando vicepresidentes continuamente, que é moi distinto do que usted dixo. Ora, o que sí lle digo é que se vai seguir nesa actitude, por suposto que é mellor que dimita. Pero tamén lle vou dicir unha cousa. Paréceme que do pouco salvable de ustedes, co cual, se dimite el, moito me temo que o que poda suceder vai ser bastante peor. Moitas gracias. 3 minutos o BNG. Non tiña pensado intervir nesta segunda quenda, pero dado que se dirixiu directamente a min o señor viceportavoz do Partido Popular, pois algo terei que dicir, non? Polo menos que non se diga, non? A ver, eu creo que dixen claramente nun principio que posiblemente houberan motivos máis que sobrados do noso punto de vista para reprobar, neste caso, non ao presidente, senón ao goberno no seu conxunto. Posiblemente, estando na oposición, sempre se buscan motivos para iso. Pero que se digo e manteño que participar nisto é incrementar este clima de confrontación que non ven a nada, que non é o caso, porque é distinto plantear unha reprobación de alguén alleo a esta institución que a intentar meter a guerra, que a meter o follón, que a meter o lío neste propio pleno, cousa que me parece que neste momento é o menos oportuno. E, dende logo, e dixo enumerou o voceiro do Partido Socialista unha lista de motivos que dende o BNG podíamos escribir perfectamente polos que teríamos que reprobar o Partido Popular no seu conxunto. Incluso creo que foi demasiado xeneroso, non? Cosas bastante máis graves que os que ele enumeraba. Pero neste caso, votar con vostedes para reprobar o presidente sería avalar de alguna maneira eso, e dende logo non o vamos facer. En canto ao rol de ser do goberno, é curioso que me acuse deso, porque no meu caso concreto este voceiro acostúmame a acusar xusto do contrario, precisamente. Co cal, bueno, pois, aceptará. Se un dice unha cousa, tu dice un contrario, mellor é que a postura que estamos a ter é precisamente a máis correcta. 3 minutos o voceiro do PSOE. Bueno, pois seguimos vendo mocións de moralidade de un partido que non nos esquicemos, que ten máis de 60 causas xudiciais abertas por corrupción e por outros delitos. Tiene narices de que veñan a dar aquí leccións de moralidade, os do caso Brugal, os do caso Vitel, os do caso Angras, os do caso Aquamez, os do caso Lezo, os da Púnica, os da Gürtel, os de Camps, todos os demais. Vostedes pódense permitir
todo o que consideren. É curioso ata que o fagan nun grupo no que non reprobaron e teñen aí sentado algún alcalde que presentou certificacións de obra que non estaban executadas. É curioso, pero eso non hai que reprobalo, eso hai que aplaudilo. Hai que empoderalos, hai que darlles pois un cobixo e unha protección porque levan a marca xenética do Partido Popular na súa actitude. É curioso que intenten de facelo, como tampouco reproben o conselleiro de Sanidade que desmantelou as áreas sanitarias da provincia de Lugo ou que sigue negando insistentemente algo tan vital como a hemodinámica 24 horas aos veciños e veciñas da provincia de Lugo. Tampouco reproban a quen nega a A76, a A56, a A74, quen non fai nin tan siquiera as tarefas de conservación. Non reproban a quen non acabou o auditorio de Lugo ou quen non fai a vía de altas prestacións de Viveiro e San Cibrao. Non nos oín reprobar a conselleira de Medio Rural ou de Medio Ambiente que o outro día decía que xa non había disculpas para que Galicia seguise en política forestal e hai uns meses, cando ardía Galicia, decía que tiña unha morea de disculpas, pero que non tiña nada que ver a ausencia de política forestal do Partido Popular na Xunta de Galicia. Como lle digo, non reproban, non censuran a ese Montoro que fixo que pagasen todos os concellos pequenos a deuda de Madrid e de Valencia que gobernaban vostedes. Non censuran a Montoro co seu catastrazo, máis ben aplauden a súa amnistía para os ricos e ricas. Non os oín censurar, nin reprobar, nin tan siquiera criticar, máis ben intentar calar a Caixa B, porque eso é no que sosteñen a súa organización. Non vin o Partido Popular reprobando as entidades bancarias que estafaron a milleiros de galegos coas preferentes, vino rescatándoas, invertindo millóns de euros, miles de millóns de euros dos nosos petos en salvalas co único obxectivo de que os galegos pagásemos co noso patrimonio algo para que fose patrimonio de quen non é galego. Esas son as súas reprobacións, co cal isto credibilidade non ten absolutamente ninguna. E que os seus argumentos se resuman a unha reprobación do presidente da Deputación, bastante deixa que decir da iniciativa política que teñen para esta provincia. Non son necesarios para que esta provincia funcione. É máis, esta provincia funciona gracias a que na Diputación non gobernan vostedes, porque como trasladen o modelo de goberno da Xunta e do Estado á provincia de Lugo, só queda arrancar as farolas da luz como a puntaletes e ilos tirar, porque con vostedes non funciona absolutamente nada. Pero sigan en eso, sigan instalados en eso, pois tratan de provocar, evidentemente, pero usted que quere decir? Porque eu non o entendín, sobre todo, ao final. É malo ou é bon o presidente da Diputación? Porque eu teño moi claro, e o Partido Socialista teno moi claro, é bon. Pero vostede deixou entrever que non, que era bon, que, bueno, que viña aquí a outra cousa, pero, bueno, así como que lle tocou. Por favor. Clases de dignidade, ninguna, señor Armesto. E mire, Polau, o que ten, porque xa tuvo ocasión de poñerse colorado e vai ter máis ocasións de poñerse colorado. Mire, hai unha foto moi reveladora do que é o Partido Popular, que pasou hai uns días, Mire que trío. El máster. Había nieve. Cobraba de la Diputación e de outra actividad, e eu non lo expliqué. Isto é o que hai que reprobar, pero non nos reproban. Escojónanse, rinse, señor Armesto. Este é o Partido Popular. Un minuto para rematar. Partido Popular. Gracias, señor presidente. Mire, voulle dicir unha cousa. Dixen yo empezar que se rodee de mellor equipo e que empece por rodearse do seu portavoz. Eu, desde logo, se fora unha persona reprobada, non querría baixo ningún concepto que me defendera ele. Dúas intervencións, máis de 12 minutos falando, e resulta que o que dice que hai outros señores que son peores que usted, pero non soupo encontrar ninguna loubanza, nin unha palabra de apoio hacia usted. Usted é malo, pero resulta que é peor non sei o Sergas, e é peor o outro, e é peor o outro. Con amigos así, para que quere enemigos. O sea, usted cree que en 12 minutos
é incapaz de encontrar unha palabra, de rechazar os argumentos do Partido Popular, dicindo son falsos, isto non é verdad. Non, el dice Filesa, Malesa, non, esos eran os seus, os seres, non, acordouse dos outros. É dicir, ben pouca estima ten que ter do seu presidente. Mire, usted enseñaba aí unha foto da señora Cifuentes, donde está acompañada da miña voceira e presidenta. Se ela se vira sujeta a unha reprobación, este portavoz, desde logo, intentaría encontrar argumentos, que non lle iba a ser difícil, tamén yo digo, para defendela. Usted o que fixo o seu presidente que dixo, mire, usted é malo de solemnidade, pero aí por o mundo no PP hai outros que son peor. Presidente, remato dun xeito moi sencillo. Cambie de actitud, céntrese na Diputación, deixe de dar espectáculos, respeta as minorías, non faga o que acaba de facer no punto anterior, non pasa nada porque se debata un punto, non pasa nada, e, por tanto, en ánimo constructivo, cambie de actitud. Ese é o que pretendemos facer, unha chamada de atención ao que non pode seguir sendo unha forma de actuar cada mes nesta Diputación. Moitas gracias. Ben, gracias, señor Amesto, por querer cuidarme e darme vos consellos, agradezollos e tereinos en conta. Non se preocupe que xa os terei en conta. Pasamos á votación da moción. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Quedo reprobado, intento. Pero, bueno, eu creo que vou facer unha pequena intervención nese sentido, que me parece tamén que podo ter certa capacidade de defenderme ou, polo menos, de explicarme, non? A reprobación é a dinámica na que a oposición do PP está instalada nesta Diputación de Lugo. Se é a labor dos grupos da oposición o controle e fiscalización do Goberno, na Deputación esa parte obvíase por parte da oposición e esta tense convertido nunha crítica permanente. Así, uns temos a responsabilidade de sacar adiante proxectos nesta provincia, mentres outros se acomodaron no reproche constante. Pero máis alá do Pleno, máis alá da corporación, das cámaras, das plumas e das rotativas, máis alá de nos mesmos están os veciños e veciñas, os que necesitan que se impulsen plans que lle ofrezan unha oportunidade, unha esperanza para poder vivir con dignidade e tranquilidade. Ben, é certo que as necesidades concretas que hoxe ten a sociedade non son exactamente as mesmas. Na súa expresión, aínda non na súa raíz, incorporándose como a instrumentos de benestar e desenvolvemento novos recursos ou instrumentos que son demandados polo conxunto social. Tamén hoxe a política ten necesidades distintas. Nun escenario para moitos de indignidade da mesma, debería contar cos máis responsables para exercela. Debería estar arroupada por discursos certos e honestos, de relatos constructivos e descritivos da realidade, e non dos intereses electoralistas dunha organización política ou, que resulta máis mezquino aínda, dunha persoa. Certos comportamentos no seo da política teñen consentido que o que para uns é unha inmoralidade, para outros sexa normalidade, aínda que só por encima da mesa esa relación deshonestra entre os políticos, algúns e a cidadanía. Circunscribir a política exclusivamente a consecución de maiorías con leve que a ideoloxía, os programas, en fin, a esencia da política, se desplace a un plano residual, cando debería ser precisamente o máis importante. Os máis bisoños teñen convertido a política nunha cuestión aritmética, recreándose permanentemente no cálculo de posibilidades electorais, colastre que tal actitude pode significar para comunidades, territorios ou ámbitos. Pero importa o inmediato, o visible, o curto e o propio e presente. Así temos a mediocridade, a inquina e a malicia disfrazada de política. Calquera mezquindade se agocha na perversa máxima de que en política todo vale, sabendo dano que esta farsa se fai á política de verdade, tratando de convencernos de que política é a que practican os caciques, chegando incluso a acuñar a expresión de cacique bueno. Eu non viñen a política a facer espectáculo nin ruído, viñen a construir para todos os veciños e veciñas de Lugo. Dende o día que son presidente só me propuxen sacar adiante iniciativas, programas, proxectos que permitisen a esta provincia, cando menos, sobrevivir e, na medida do posible, irse recuperando da debilidade que lle ten provocado anos de desleixo, por non dicir desprezo das políticas da dereita que dende a Xunta de Galicia sempre se basearon en investir onde se concentra a poboación por simples intereses electorais e non onde os veciños e veciñas tamén o necesitan.
Nunha conxuntura política complexa que representaba unha verdadeira oportunidade para demostrar a cultura, a madurez e a responsabilidade de cada quen de nós, atopeime cos maiores simplismos que teño visto en política. E non por elo de caí no ánimo de sacar proxectos adiante, nin deixei de ser proactivo. Tampouco deixei de tomar decisións cando debía tomalas, algunhas, por certo, pouco agradables, pero nos que tivo que pesar a responsabilidade e ao rigor por riba da comodidade. Ante unha Xunta de Galicia e un Executivo Central inexistentes en Lugo, este Goberno fixo que a Deputación sexa hoxe o motor económico da provincia, motor económico e social da provincia, poñendo a disposición dos máis de 300.000 veciños dos 67 concellos o que é seu, os fondos públicos desta Deputación, os que precisamente lles nega o Partido Popular dende as administracións autonómica e estatal. Durante os 2 anos e medio que este Goberno leva á fronte da Deputación, levamos a cabo un silencioso pero intensísimo traballo que non poderíamos desenvolver sen a imprescindible colaboración dos traballadores desta institución, aos que, por certo, vostedes castigan sen razón. Xuntos acadamos un nivel medio de execución superior ao 80%, porcentaxe lonxe do 55% do Executivo Provincial do PP nos anos 2005 e 2006. En 2 anos e medio fomos capaces de inxetar no conxunto do territorio lugués un investimento de 129 millóns de euros. Destinamos 55 millóns á mellora de infraestructuras nos 67 concellos, dende estradas, traídas de auga, rúas, instalacións deportivas ou culturais. Fixemos que a Deputación de Lugo liderase a obra pública na provincia, mellorando os servicios públicos aos nosos veciños e mantendo postos de traballos e dinamizando a economía no noso rural. Achegamos máis de 31 millóns ao impulso do Estado do Benestar, serando 1.500 postos de traballo e 10.000 prazas entre teleasistencia e servicio a domicilio. E colaborando co conxunto do tecido asociativo social da provincia no desenvolvemento de proxectos encaminhados a mellorar a calidade de vida dos nosos veciños, de xeito especial aos que máis o necesitan, maiores ou persoas con capacidades diferentes. Fixemos que a Deputación sexa a administración que máis inviste na provincia en políticas activas de emprego e de fomento do benestar social. Investimos 28,5 millóns de euros ao fomento do turismo e da cultura, levando directamente aos 67 concellos máis de 1.700 iniciativas e colaborando con máis de 500 colectivos. Somos, por excelencia, a institución que dinamiza social e económicamente a nosa provincia. Destinamos máis de 15 millóns de euros ao impulso do deporte, ofrecendo unhas 2.500 axudas a equipos profesionais e de deporte base en todas as modalidades ou promocionando a actividade deportiva de máis de 200 entidades lucenses. Fixemos que esta Deputación sexa a primeira en Galicia e a terceira en España que máis inviste en deportes por número de habitantes. O traballo deste Goberno dende todos os seus departamentos, coa inestimable implicación dos traballadores públicos desta Casa, fixo que esta Administración sexa o motor económico e o corazón da provincia, unha Deputación coas persoas é sumamente social e rural. Pregúntome que proxecto teñen para esta provincia os que reproban todo o canto acabo de narrar e outras tantas cousas que están en marcha. Pese a non ter resposta en numerosas ocasións e con anterioridade, insisto unha vez máis en facer un chamamento a todos e a todas as diputados á responsabilidade. Temos unha maravillosa oportunidade de demostrar o valor da política, pero non pode ser cousa de un só ou de un único grupo. Seguimos co pleno. Seguinte punto. Seguimos co orden do día. O seguinte punto é unha moción de urgencia do Bloque Nacionalista Galego. Obviamente, tenemos que votar a urgencia, non? Se me permite, podo, nada, 2 minutos, nada máis para explicar o motivo da urxencia. Ben, como supoño que saberá, o pasado venres foi. Esperamos, a ver. O pasado venres, pois convocouse non son a reunión nos locais de Soplusa
os representantes dos grupos provinciais, así como os representantes dos grupos municipais do Concello do Incio, para informar de que se poñía en marcha dunha vez, 12 anos despois, a rehabilitación da chamada Casona do Incio. En todo caso, nesa reunión acordouse que no propio Concello se tomaran de tempo hasta mediados de maio para decidir se lles parecía ben a proposta de proxecto o tipo de proxecto, máis ben, que se lles propoñía ou se tiñan algún tipo de alternativa. Dado que é evidente que hai unha inseguridade xurídica e política moi importante na relación existente entre a Diputación e a propia entidade urbanística provincial, e dado que o prazo que se daba ao propio Concello do Incio é hasta mediados de maio, co cal sería sempre antes do próximo pleno ordinario desta Diputación, e dado que nos parece que baixo un concepto se pode permitir neste momento que por culpa desas inseguridades, desas incertezas que existen neste momento, pois non se pode permitir que unha vez máis quede esta obra sin facer. Por nese sentido, pois traemos esta moción de urxencia para decidilo, insisto, antes de que xurda o problema, e dese xeito que se garantice que esta obra se vai facer desde a propia Diputación e usando para elo todos os medios que teña ao seu alcance para levála a cabo e non que quede pendente o que das pensas de que, por exemplo, poida empezarlo a facer, neste caso, a Sociedade Urbanística e polas, insisto, incertezas que hai neste momento, pois se paralice outra vez dentro duns días ese traballo. Entendo que pasamos a votar a urgencia. Se me permite tamén explicar o sentido do voto do meu grupo, 2 minutos antes de... Da urgencia, sí, da urgencia. Bueno, en primer lugar, e coincidindo que é un tema moi importante, entendemos que a urxencia é relativa toda vez que este inmoble leva adquirido pola Deputación dende o ano 2007 e solamente parecen acordarse dela pois no ano 11, ainda recordo unha foto da que por aquel entonces era deputada, ou xa alcaldesa de Lugo, ca alcaldesa do Incio, anunciando un gran investimento, despois no 15, que creo que fora coa deputada correspondente Pilar Porto. Nada se fixo ao obxecto, pero, en todo caso, estamos falando de hai 11 anos. O Bloque Nacionalista Galego non trouxo ningunha iniciativa a este pleno sobre este asunto. Pero o que máis me confirma que para o Bloque Nacionalista Galego este asunto nin é urxente nin é importante é que non asisteu ao Consello de Suplusa que estaba convocado no que o terceiro punto da orden do día precisamente iba a aprobación da contratación dun proxecto para a Casona do Incio. Ben é certo que ese proxecto non saiu adiante, como sabe vostede, o presidente non acompañou o seu grupo político, o Bloque Nacionalista Galego non asisteu, e os 4 deputados do Partido Popular non están de acordo co derribo do edificio, senón que piden a reconstrución. Creo que daí saeu, creo non, o noso grupo pideu no Consello de Administración esa reunión que vostede citaba, decideuse nese Consello de Administración, creo que hai un emplazamento para o vindeiro 12 de maio, e creo que máis ou menos, non sei se con máis ou menos criterio, pero parece que a cousa está enfocada en esta moción, coincidindo no fondo, igual que nos pasou na moción da residencia de Sarria, e sabendo que o pleno ordinario seguinte estará despois dese día 12, non temos ningún inconvinte en que, se ven a sesión ordinaria, intentemos consensuar un acordo para que non se derribe ese edificio que, ao fin e a postre, é o obxectivo principal desta iniciativa. Pero agora vamos deixar traballar dos acordos que eu non fun á reunión do día 12, que foi o meu compañeiro, a reunión que se puxo o día do Consello de Administración, pero creo que está enfocado, polo menos para posicionarnos como grupo. Agora, sí que é importante que se asista aos órganos a onde somos convocados para que despois non pasen este tipo de cousas. Tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista non asisteu. Pasamos a votar a urgencia. Deixena para o seguinte pleno. Urgencia. Votos a favor da urgencia. Abstencións. En contra. Non se admite a urgencia. Seguinte punto. Noveno, dar conta das resolucións da Presidencia sobre cesamento e nomeamento de vicepresidente, deputado delegado da área da xestión territorial e membro da Xunta de Goberno.
conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de marzo de 2018. E 13º, rogos e preguntas. Hai dos preguntas, unha do BNG e outra do Partido Popular. A do BNG refírese ao proceso selectivo para contratos en prácticas para o Museo Provincial. Vai contestar a deputada de Cultura. Ben, na primeira parte da pregunta, como vostedes saben, a contratación destas persoas en prácticas estaba vinculada a un programa que se viña repetindo durante varias anualidades no Museo Provincial e ante a dificultade para xustificar tanto a urxencia como o feito extraordinario como carácter inaplazable, pois non se procedeu a esa contratación. E en canto á segunda parte, pois incorporaránse o máis axiña posible, tendo en conta que son persoas, traballadores, necesarios, e en canto se atope a solución técnica e legal pertinente. Gracias. A outra partida é no tema do Mirador de Mondoñedo, que vai contestar a diputada. Bueno, pregunto ao Partido Popular que ten pensado facer a Deputación no Mirador de Mondoñedo unha vez están rematadas as obras. Esperamos que en breve se abra a convocatoria para os obradoiros deste ano e volver a pedir para seguir facendo ese obradoiro que tan bo fruto está dando na formación das persoas que participan del e seguir mellorando a instalación porque necesita aínda moitas melloras. Hai previsto algún uso para a mesma? En principio non hai definido un uso porque hai moitas obras aínda que facer. Esta foi a primeira fase de recuperación básica. No seguinte obradoiro acabaremos por definir. Esperamos que saque a Xunta de Galicia a convocatoria. Pois se non hai máis temas, levantamos a sesión.